Bon día, sexan moi benvindas todas as persoas que aquí nos acompañan para este acto de abertura, palabras institucionais deste seminario de lexicografía Carballo Calero, homenaxe a Xoán Malaca Casteleiro. Estábamos á espera do secretario xeral da Lingua, a cortesía dos 15 minutos foi excedida, andamos e para non atrapallar depois o desenvolvimento destas excelentes xornadas, vamos comezar. Esperamos que veña o que asista en breve. Na verdade non sabemos se poderá asistir, esperamos que sí. Acompáñame nesta mesa na distancia o coordinador da Comisión Temática da CPLP, o doutor Ruiz Lourido, a quen cumprimentamos telemáticamente, como digo. A miña esquerda está aquí o cónsul xeral de Portugal en Vigo, João Becerra da Silva, sexa moi benvindo. E tamén acompáñanos o presidente da Asociación da Academia Galega da Lingua Portuguesa, o doutor Antonio Xil, e a miña direita o doutor Carlos Quiroga, que é o responsável da Cátedra Carballo Calero e a quen dou xa a palabra para que nos apresente de maneira, dado o tempo que temos breve, a exposición e aquelas cousas que ele achar oportunas. Moito bon día. Non son moito de academías, mas sei que isto é importante e é un orgullo ter, en fin, en parcería con a Academia Galega da Lingua Portuguesa, que ten feito un traballo espléndido de relacionamento polas cúpulas e conseguido até nas bases grandes mudanzas. É o primeiro evento deste porte e dedícase a un aspecto o máis da literatura, mas sei que a lingüística e a lingua é a matemática da literatura e é a materia prima e nada como os tixolos para construir a lingua e a literatura, como é o léxico. E é un dos, en fin, das vertentes, dos aspectos que Carballo Calero, que era un poeta acima de tudo desde crianza e durante toda a vida, tamén abordou e traballou intensamente, como despois demostrarán na última mesa Pablo Fernández Mirás e Xoel. Para alén disto, isto serve de homenaxe a outro dos grandes primeiras espadas do ramo, o profesor João Malaca Casteleiro, que foi unha insinuado e proposto, eu non tiña relacionamento con, non coñecía nin personalmente, de Ángelo Cristóbal, que é o verdadeiro motor deste seminario, que en principio ia acontecer o ano pasado, en novembro, mas a cátedra foi inaugurada moito tardíamente. Bon, aproveitamos, eu ia ser breve e non preparei nada formal, mas aproveitamos para inaugurar unha versión sintética dunha exposición que no ano 2020 comisariamos, ou fomos curadores, Xosé Luis Rodríguez, o profesor catedrático, pai de todos nós, que está aquí, herdeiro intelectual de Carballo Calero, bla, bla, bla. Teredes oportunidade de ouvilo na segunda mesa con outros dous grandísimos nomes, Carlos Reis e Carlos Garrido. Debo advertir que Xosé Luis foi o primeiro que me deu o título e dunha maneira lapidar. Galeguismos. Só. Comparado con Carlos Garrido, que é quase un ensaio o seu título. En fin. Tivemos o desafío de acompañar naturalmente sempre por amor á causa e sen outro tipo de retorno, máis ben ao contrario, aquela exposición cando as autoridades dedicaron a Carballo Calero o ano 2020. Nos auxiliamos a empresa que preparou a exposición e sabendo os problemas de norma que se colocan con as institucións, Esta exposición tiña, en fin, o chip definitorio de que ia ser Carballo quen falase. Entón, é sempre entre aspas e percorre prácticamente todas as normas até chegar a súa última escolla firme que lle custou o ostracismo final. A nós tamén nos custou e tivemos bastante até con o reinteraccionismo que apareceu aí querendo ser subserviente. Mas, bon, o que aquí está é unha súmula de. Señor Valentín, nada. Estaba a punto de meterme con ele. Bon, é unha versión sintética en que se presenta o percurso vital de Carballo Calero e se dedican recortes aos lugares, en fin, onde dedicou o seu traballo e onde se realizou a súa produción: Ferrol, Lugo e Santiago de Compostela, para alén dun recorte á súa obra e o reintegracionismo, que é, en fin, unha das divisas definitorias do seu percurso, e unha última dedicada ao Carballo intelectual e honesto. O título no ano 2020 era "Unha voz na Galiza", aquí é "O futuro de Carballo" e vai por aí. E, bon, nas pausas e en fin, nos entreatos poderá, se hai alguén tamén dos que están a ver isto online que queira velo máis perto, continuar aquí uns días até que o señor decano nos mande fora, e a idea é que circule en fin, por institucións de ensino. E para alén diso, só concluir que para alén do sustancioso das mesas, no final haberá un acto simbólico de entrega dos Oscars aos premios Carballo Calero, en fin, era a idea de facer un fetiche que funcionase como símbolo. É o premio Carballo Golpe d'Asa, porque Carballo dá asas. Non é unha propaganda do Red Bull, mas podía. Golpe d'asa tamén é un verso famoso dun poema de Cuasi, de Sá Carneiro. Bueno, Sá Carneiro acabou por suicidarse, é o que nos resta se non conseguimos atingir. E, para alén diso tamén, concluindo, entrarán o vencedor do premio TFG, está en Luanda e prevenindo preventivamente a dificultade de conexión, como se viu agora, xa mandou un pequeno vídeo e os que tivemos de alumno Eliseo poderemos deleitarnos. Eliseo, non te calas nin debaixo da agua. Tiña que ser un vídeo máis curto. Mas, bon, mas está fantástico. E o grupo de poetas da facultade, eu non sei aínda, eu creo que é unha deconstrución, vai ser un Frankenstein de Carballo, van facer unhas leituras collage de Carballo tamén para fechar. Poquísimo tempo, xa na última hora, nas 7 da tarde, e falarán os cuatro premiados, tres, bon, e a representante da Artabria. Era só iso, agradezo imenso as autoridades e boa xornada de traballo. Obrigado, profesor Carlos Quiroga. Ten agora a palabra o presidente da Academia Galega de Lingua Portuguesa, profesor Antonio Xil. Como é? Ah. Está, non? Non. Xa está. Obrigado. Bon día. A miña saúdo aos compañeiros de mesa. Xa paso directamente ás palabras en nome da Academia, en no meu propio. A miña relación co profesor Malaca Casteleiro foi bastante intensa nos días da sesión para o acordo ortográfico realizado en Lisboa días antes do 12 de outubro. día en que se asinou o tal acordo. Unha data, non sei se interesante, importante, o que marca non únicamente a asinatura do acordo, mas tamén a historia antecedente. Foron días, xa digo, intensos e a miña presenza en particular déboa ao saudoso Xosé Luis Fontenla Rodríguez, que eses días tamén se desviveu porque o acordo acabase acordado despois do acontecido no acordo anterior no Río. E penso que a lembranza tamén de Xosé Luis Fontenla é interesante terla aquí presente como recordar a todas as actuacións que tiveron tanto o profesor Malaca como o doutor Uais, que se tamén nos tratou, ambos tratáronos de unha maneira que eu diría elegantísima e agradecidísima pola nosa parte. Depois dese día tivemos ocasión de tratar co profesor Malaca e por veces en Lisboa, arredor da mesa, tomando algunha refeición que realmente iso une bastante tamén. Quería tamén lembrar que tanto o profesor Malaca como o doutor Weiss como o profesor Lindley Sintra e todos os asistentes ou participantes no acordo admitiron, e así consta nos documentos do acordo, dúas palabras quase exclusivamente galegas, que era como un recoñecimento non únicamente da lusofonía da Galiza, senón tamén da lusografía, a pesar de que a lusografía, por cuestións que non son do caso, por agora é quase imposíbel oficialmente levala adiante. As palabras en causa son lóstrego e brétema. É certo que algúns dicen que si é, non é lóstrego, senón lóstrego. As dúas variantes na pronuncia parece, por tanto, é admisíbel, lóxicamente, a que consta nos documentos do acordo. Pouco máis tería que dicer, salvo que, facendo reflexións, e dado que eu son castellano de Valladolid, non querería que o Reino de España tratase a lingua da Galiza como é tratado o castellano en Puerto Rico. Sería bon que fose o galego portugués da Galiza oficial a todos os efeitos, o galego que nos uniría á lusografía da lusofonía. Máis nada, agradezo a presenza de todos os asistentes e saiban que a Academia Galega da Lingua Portuguesa, no que nos é posible, está a súa disposición. Por último, quería lembrar que a Fundación Academia Galega da Lingua Portuguesa ten previsto unha segunda parte da homenaxe ao profesor Malaca Casteleiro, seguramente algún día de maio, ao mesmo tempo que celebramos o Día da Lingua Portuguesa. Aínda o día non está decidido e será informado oportunamente a todos os interesados e aínda máis. Obrigado. Obrigado, presidente da Academia Galega de Lingua Portuguesa. Teño o gosto de dar agora a palabra ao Cónsul Xeral de Portugal, doutor João Becerra da Silva. Muito obrigado. Bom dia a todos. Senhor Decano da Faculdade de Filologia da Universidade de Santiago de Compostela, senhoras e senhores representantes das instituições galegas, em particular Sua Excelência Secretário-Geral da Política Linguística da Galiza, caros membros da Cátedra Carvalho Caleiro, em particular um grande amigo de Portugal, Carlos Quiroga, uma saudação especial também aos membros da Academia Galega de Língua Portuguesa, nas pessoas do seu presidente António Gil e do Ângelo Cristóvão, que aqui está. Caros professores, investigadores e estudantes, minhas senhoras e meus senhores. É para mim uma grande honra intervir hoje em Santiago Compostela, nesta faculdade e neste seminário de lexicografia Carvalho Caleiro, prestando homenagem a João Malaca Casteleiro, que é nome incontornável da linguística portuguesa e era também um amigo da Galiza. Este encontro tem um significado especial ao reunir ciência e memória, com um olhar para o futuro e não apenas para o passado. A lexicografia não é apenas uma técnica de registro de palavras, mas também uma forma de compreender como uma comunidade pensa, se expressa e se reconhece. Por isso, faz todo sentido que este seminário associe duas figuras centrais do pensamento linguístico contemporâneo, Carvalho Caleiro e Malaca Casteleiro. Ambos compreenderam que a língua é simultaneamente património e projeto, uma herança recebida e uma construção coletiva que se vai fazendo e vai progredindo. O programa deste seminário reflete bem essa ambição, ao serem abordados ao longo do dia temas como a política de língua, a atualização do léxico, as tecnologias da linguagem, os horizontes do futuro. Porque pensar a língua é também pensar a cidadania, o conhecimento e a projeção cultural das comunidades que a partilham. Neste contexto, a figura de João Malaca Casteleiro destaca-se de forma muito particular. A sua obra marcou profundamente o estudo da língua portuguesa, quer no domínio da lexicografia, do dicionário ao vocabulário ortográfico, quer na reflexão gramatical e normativa. Foi investigador exigente, professor dedicado e intelectual profundamente consciente da responsabilidade social do saber linguístico. E, como todos os grandes, teve também as suas contradições. O seu nome ficará também ligado de forma indelével ao debate em torno da ortografia da língua portuguesa, em particular ao Acordo Ortográfico de 90. Independentemente das posições que o tema continua a suscitar, é inegável que Malaca Casteleiro trabalhou sempre com a convicção de que uma língua com dimensão internacional necessita de instrumentos comuns que facilitem a circulação do conhecimento, da cultura e da comunicação entre os seus falantes, bem como da externalidade positiva de facilitar a produção de edições que cheguem a ainda mais falantes. Mas, para além da sua projeção no espaço português e lusófono, importa hoje sublinhar a relação especial que manteve com a Galiza. Malaca Casteleiro não foi um observador distante da realidade galega, mas antes acompanhou com atenção o debate que aqui se fazia, dialogou com investigadores e instituições e reconheceu o seu papel na relação histórica e contemporânea com o português. A expressão "amigo da Galiza" traduz bem essa proximidade intelectual e esse respeito mútuo e compromisso. A Galiza e Portugal partilham uma fronteira, mas partilham também laços históricos, culturais e afetivos. Refletir sobre o léxico neste contexto é também refletir sobre vizinhança e cooperação. É também por isso que a recente elevação da presença diplomática de Portugal nesta comunidade, a Cônsul-Geral, assume um significado particular. O Cônsul-Geral aqui nomeado é Cônsul-Geral para a Galiza. Está em Vigo, no consulado em Vigo, mas representa Portugal para toda a Galiza. Mais do que uma alteração administrativa, representa um claro reconhecimento da centralidade da Galiza na relação luso-espanhola. Reforça-se assim a capacidade de acompanhar projetos comuns, de apoiar a mobilidade académica e cultural e de estar mais próximo das comunidades que, de um lado e de outro, fazem viver as nossas línguas. Neste esforço, o Instituto Camões desempenhou, desempenha e desempenhará papel essencial. A sua ação na promoção da língua e da cultura portuguesa, no apoio ao ensino, na cooperação com as universidades, na dinamização de atividades culturais, é um instrumento decisivo para o português. Seja aqui, na Galiza, para que aqui na Galiza seja não apenas língua estudada, mas também língua que projeta oportunidades em todo o espaço da lusofonia. Eu tenho, neste contexto, de fazer uma referência de ter a sorte de poder trabalhar com uma leitora desta universidade, que é também diretora do Centro Cultural, que é a Célia, que vocês conhecem bem, Célia Guido Mendes, e que creio que esta universidade tem também muita sorte de poder contar nas suas fileiras. Enquanto Cônsul-Geral de Portugal, gostaria de deixar três breves notas finais. A primeira é de reconhecimento às instituições que tornaram possível este seminário e que, ao fazê-lo, prestem uma homenagem substantiva e rigorosa a João Malaca Casteleiro. E, nesse particular registro, o apreço pelo que o primeiro seminário das duas instituições seja precisamente dedicado a este autor. Gostaria também de recordar o legado de Malaca Casteleiro e reafirmar a importância do conhecimento linguístico ao serviço das pessoas e das comunidades, seja nos dicionários, nas gramáticas ou na formação de novas gerações de falantes e de professores. Hoje as novas tecnologias, como os grandes modelos de linguagens, os Large Language Models, de inteligência artificial, não tornam o conhecimento linguístico menos relevante, mas, pelo contrário, mais essencial. Essencial para a definição dos seus canons, das suas queries, das consultas, do treino dos seus modelos e da estruturação dos mesmos. E esta última reflexão liga-se ao futuro. Que Portugal e a Galiza continuem a aprofundar caminhos de cooperação no ensino, na investigação e na cultura. Termino agradecendo o convite e saudando todos os participantes, em particular os vencedores dos quatro prémios. Infelizmente não poderei estar para a sua entrega, mas queria deixar-vos um voto de parabéns. E que este dia seja ao mesmo tempo homenagem e impulso. Homenagem a quem nos precedeu e impulso para aquilo que ainda podemos construir juntos, também a partir da palavra. Moltas gracias. Eu estou a aprender galego, portanto ainda tenho algumas dificuldades com expressões específicas. Muito obrigado e é um grande orgulho poder estar aqui e queria mais uma vez agradecer à Universidade, à Cátedra e em particular aqui na figura do decano, à amizade e proximidade que geram com Portugal. Muito obrigado. Está presente telemáticamente, non é un paradoxo, o doutor Rui Lourido, coordenador da Comisión Temática de Promoción e Difusión da Lingua Portuguesa dos Observadores Consultivos da CPLP, que nos dirixirá as súas palabras xa cando el quixer. Muito bom dia, muito obrigado pelo convite. É uma honra e um prazer estar convosco. E em nome da Comissão Temática de Promoção e Difusão da Língua Portuguesa, dos Observadores Consultivos da CPLP e do Secretário-Geral e da Secretária-Geral Adjunta da UCLA, gostaria de saudar a Universidade de Santiago de Compostela, a Cátedra Carvalho Caleiro, bem como a Academia de Ciências de Lisboa e a Academia da Língua Portuguesa da Galiza, pelo presente e muito pertinente homenagem ao professor Malaca Casteleiro. Malaca Casteleiro foi professor catedrático da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, membro da Academia de Ciências e um dos principais responsáveis na elaboração do Acordo Ortográfico 1990, acordo a que chamava a sua dama e que entrou em vigor em Portugal em 2009. Diretor de investigação do Centro de Linguística da Universidade de Lisboa, do Conselho Científico e do Instituto Nacional de Investigação Científica, presidente do Conselho Científico da própria faculdade, presidente do Instituto de Lexicologia e Lexicografia entre 91 e 2008 e recebeu a grande medalha do oficial da Ordem do Infante Dom Henrique em Portugal. No ano anterior à sua morte, que ocorreu em 2020 com 83 anos, Malaca Casteleiro foi alvo de uma justíssima homenagem dos seus pares da Comunidade de Países de Língua Portuguesa na Universidade do Porto. Para a Comissão Temática de Promoção e Difusão da Língua Portuguesa, as diferentes práticas linguísticas dos diferentes países de língua portuguesa são naturalmente legítimas. Angola e Moçambique são os últimos países que ainda não ratificaram o acordo, pois estão a organizar os seus vocabulários nacionais de forma a serem integrados posteriormente no vocabulário comum da língua portuguesa. Se o impacto linguístico do acordo ortográfico é importante ao reduzir as divergências ortográficas em cerca de 98% das palavras, já o impacto geopolítico do acordo é fundamental, por potenciar a política da língua como instrumento de afirmação do português a nível internacional, nomeadamente nas grandes organizações como as Nações Unidas. O acordo visa igualmente facilitar o intercâmbio cultural, educacional e comercial Entre os 9 países de língua da CPLP, da comunidade, potenciando o português como língua de conhecimento, ciência e diplomacia. O acordo gerou fortes resistências e críticas, sendo descrito por alguns como neocolonialismo cultural e linguístico, com críticas sobre a brasileirização da língua portuguesa em Portugal. O processo é complexo e continua a gerar muitas incertezas e dúvidas, com impactos na identidade cultural e nas relações de poder entre os países da CPLP, pelo que é necessário que a sua revisão em curso seja o mais consensual possível. Peço agora a autorização para, em 2 minutos, vos apresentar esta Comissão Temática de Promoção e Difusão da Língua Portuguesa, que tem cerca de 19 instituições do nosso espaço da Comunidade de Países de Língua Portuguesa, sendo a Academia Galega de Língua Portuguesa seu membro, a Associação das Universidades de Língua Portuguesa, a Associação de Professores de Língua Portuguesa da Galiza, a Associação Galega da Língua, o Conselho da Cultura Galega, a Fundação Carlos Gulbenkian, a Fundação Cidade de Lisboa, Dom Manuel II, Fundação António Agostinho Neto, a Luso-Americana para o Desenvolvimento, a Fundação Oriente, a Roberto Marinho do Brasil, que é quem patrocina o Museu da Língua Portuguesa em São Paulo, o Instituto Histórico-Geográfico Brasileiro, o Real Gabinete Português de Leitura, o Instituto Internacional de Macau, o Observatório da Língua Portuguesa, a União das Cidades Capitais da Língua Portuguesa, a Universidade Lusófona, a Associação dos Reguladores dos Mídia dos Países da Língua Portuguesa e, enfim, passo a definir que o plano de atividades para 2026 tem uma ampla abrangência, quer temporal, quer geográfica. Temporal porque tem iniciativas temporais e permanentes, geográfica porque abrange da Espanha com a Galiza e a Olivença, com o Brasil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Macau, China, Índia, Portugal e Timor, além de todos os outros países da língua portuguesa. A grande variedade tipológica de iniciativas, cerca de 22, que se podem agrupar nas seguintes 10 áreas: encontros literários, projetos editoriais, concursos e prémios literários, bibliotecas digitais e físicas, leituras e entrevistas online, cursos de língua portuguesa, cooperação com Galiza e Olivença e o Brasil, entre os outros países, exposições, feiras do livro, festivais, recitais de poesia, concertos, teatro, oficinas lúdico-didáticas, ciclos de cinema, promoção do Museu da Língua Portuguesa de São Paulo e, para vos dar um exemplo muito significativo por ter abrangido uma grande parcela de público juvenil, a comemoração dos 500 anos de Luís Vaz de Camões, e que ocorreu em Coimbra, nesta igreja que é hoje a sala de visitas, de conferências da Câmara de Coimbra, e onde os jovens marcaram presença. Mas o próprio Museu da Língua Portuguesa, como vem aqui recuperado de um gravoso incêndio, o Observatório da Língua Portuguesa, uma biblioteca online que se chama China Macau, por ter sido paga por Macau, no entanto, ela tem todos os livros publicados do século XVI ao XIX, e tem as descrições de todo o espaço da lusofonia, porque tem as descrições do Brasil, da África Oriental, da África Ocidental, da Índia, da China, do Japão e inclusivamente da Austrália. É uma biblioteca de investigação, como veem, os livros estão completamente integrados nesta biblioteca e podem ser feito o download para os computadores pessoais de cada aluno que queira aceder às crónicas ou às descrições, às monografias, e agradeço a vossa atenção, dizendo que a Comissão Temática de Promoção e Difusão da Língua Portuguesa está à vossa disposição para aquilo que entendam como pertinente na divulgação da língua. Nosso principal objetivo E a sua difusão internacional. Muito obrigado, e a facilitação com os países da língua portuguesa é também um dos nossos objetivos. Obrigado a todos pela atenção e bons trabalhos. Após esta sessão inaugural, eu terei que me afastar por outros compromissos anteriormente marcados. Muito obrigado. Obrigado a nós, doutor Rui Lourido. Ten agora a palabra o doutor Valentín García, secretario xeral da Lingua, en representación da Xunta de Galicia. Obrigado, decano desta facultade, membros do seu equipo decanal, o cónsul Joao Becerra, o representante da Academia da Lingua Portuguesa, Antonio Xil, e, por suposto, o director da Cátedra Carballo Calero, profesor Carlos Quiroga, e demais representantes tamén do Instituto Camões, e que hoxe estades aquí nun momento en que, empezando a súa traxectoria no ámbito académico, unha cátedra de recente constitución como é a Carballo Calero, participada pola Xunta da Galiza, a Universidade de Santiago de Compostela e o Parlamento Galego, pois saudar tamén ao profesor Rui Lourido, que non esquecía del porque estaba na realidade virtual, pero despois da súa magnífica intervención saudalo tamén a representación da CPLP. Dicía que esta cátedra que está comezando a súa andaina no ámbito académico, aínda que non só, porque cónstame que vai ser unha cátedra que teña unha dimensión tamén social e unha dimensión de difusión e de encontros que en torno á figura, a vida e a obra dese inmenso profesor piar da nosa cultura contemporánea como foi Ricardo Carballo Calero, vai levar a cabo iniciativas que teñan que ver con moitísimos ámbitos do que é a proxección da lusofonía e do encontro ortográfico e non só da cultura galega, da cultura dos países lusófonos e nomeadamente de Portugal, pola proximidade e polos vínculos todos que nos unen a este país. Non? Dicía o cónsul que o seu consulado pasou de ser consulado en Vigo para ser consulado da Galiza, consulado de Portugal da Galiza. Non? Eu creo que é bueno, que é un sinal do que debe ser as relacións entre Galicia e Portugal, non? De canto temos que achegar dun e do outro lado desa fronteira, eu creo que xa hoxe inexistente. Hoxe case non podemos falar xa de fronteiras, cuando menos físicas, senón de fronteiras que teñen que ver con outros ámbitos, que son os administrativos, os afectivos, ao mellor, os que teñen que ver con cuestións que teñen máis que ver, como digo, con outras épocas e un doxe. E pareceume moi acertado tamén outro apuntamento que el fixo, que é que hoxe en día, cando nos movemos nuns ámbitos tecnolóxicos tan avanzados, onde a inteligencia artificial e as tecnoloxías, as redes sociais e demais instrumentos todos que temos no ámbito das tecnoloxías facilitan moitísimo as pontes entre unhas linguas e outras, entre linguas moitas veces moi distantes, que non é o caso, como non é o caso das linguas románicas, non? Onde podemos facer moitísimas cousas. E tamén outra cuestión que eu quería deixar tamén arriba da mesa, que é a concepción que hai do plurilingüismo e do manexarnos en varias linguas distintas, onde ao mellor os principios que teñen que ver ca lexicografía ou ao mellor conceptos que se traballaron en tempos do profesor Joao Malaca Casteleiro, aínda que ele xa foi un avanzado neste sentido a hora de propoñer consensos e de propoñer concordia onde había diferencias, pois tamén fai que teñamos un público obxectivo de falantes ou de profesionais que teñen que ver en maior ou menor medida coas linguas máis receptivo, verdade, a cambios normativos, a mudanzas ou cando menos a innovacións. Máis receptivo, creo eu, que podíamos estar falando hai 20 ou 30 anos, non máis lonxe. Non? E iso tenos que animar e tenos que, por outro lado, tamén facernos máis, pois, ao mellor máis valentes ou ter máis afouteza, non? Como dicimos os galegos, a hora de propoñer e de ter cousas en riba da mesa das que poder falar, das que poder negociar e que poder concordar. Non? E por iso Celebramos e felicitamos, aínda que eu peso disculpas porque cheguei un pouco tarde, pero a apertura desta xornada, non? Que ademais de facer honra a Malaca Casteleiro, un filólogo da súa magnitude, como acaba de facer unha breve reseña agora o profesor Rui Lourido, é coñecido na Galiza por a súa implicación, porque sempre nos tivo moi en conta, tanto na súa, no, no seu percurso docente, profesional e intelectual, pois co seu exemplo, mellor, e co seu nome, pois incidir en a necesidade que hai de sacar adiante novas iniciativas. Sabemos que as cátedras están nas mellores mans do profesor Carlos Quiroga, que acaba de facer unha boa mostra e exhibir unha das iniciativas, non?, que simpáticas que, como ele é, pois que ten en riba da mesa, non? Ese Carballo Calero que dá asas, non? Eu supoño que non sei que pensaría Carballo Calero de verse con asas, pero é unha das iniciativas que chama a atención e necesitamos estímulos, necesitamos vínculos que poñan este tema en riba da mesa, que o doten de modernidade, que o doten desa contundencia e tamén, por que non dicilo, dese atractivo que temos que ter no medio das novas xeracións, non? Que cada vez ven o portugués, a lingua portuguesa, como algo máis próximo, como algo máis propio, non? Que fai que cada vez tamén teñamos máis demanda no ámbito educativo. Esta mesma semana pasada tivemos que abrir as listas, outra vez as listaxes de profesores de portugués para ensino medio, porque se esgotaron xa o número de participantes. Aproveito tamén para facer proselitismo desde esta facultade para que se apunte o alumnado. Incluso tivemos que deixar de exixir o mestrado do profesorado, porque sabemos que xa non hai candidatos que o teñan, e abrir extraordinariamente outra vez esa listaxe para incorporar novos profesores de portugués ao noso sistema educativo. Bueno, son pequenas cousas que eu creo que van describindo un camiño, que van describindo unha ruta, que como mínimo que os ten que facer é estar sempre ilusionados e sempre traballando, como facedes desde este seminario de lexicografía da Cátedra Carballo Calero, e que sexa, como digo, pois un principio brillante dunha cátedra que temos moitísimas ilusións postas. Nada máis, en nome da Xunta de Galicia, moitísimas grazas por convidarnos a estar aquí, a Academia e demais institucións participantes, como dixen ao principio. Moi bo día. Obrigado. Obrigado, señor secretario xeral da Lingua, cónsul xeral de Portugal, presidente coordenador da Comisión Temática da CPLP, presidente da Academia Galega de Lingua Portuguesa, director da Cátedra Carballo Calero, persoas que aquí asisten. Eu quero comezar por pedir disculpas, porque sei o que significa roubar o tempo o que vai ser decisivo, que é as sesións que están previstas, mas necesariamente, por tanto, terei que ser breve, aínda que non protocolarmente breve, porque teño interese en fin, en comentar algunhas cousas. A primeira, e antes de máis, que unha acción deste tipo permite a min cumprimentar e rever colegas, mestres, persoas a quen estimo moito e que, en fin, estas oportunidades son fantásticas. Sei que algunha delas ten que facer viaxes fugaces, mas, en fin, dentro da fugacidade tamén está infinito, por tanto, non hai que preocuparse por iso. Estas cuestións de tempo lévanme a pensar, como decano da Facultade de Filoloxía, tamén como universitario, como galego tamén, por un lado, dar os maiores parabéns á organización destas xornadas. Foi xa glosado, non o farei eu, a figura do profesor Malaca Casteleiro e o sentido que ten unha acción deste tipo na Academia Galega da Lingua Portuguesa, na Cátedra Carballo Calero, como dúas entidades que organizan isto e que representan algo que eu quería tamén subliñar aquí, que é tomar decisións e ser decididas. Devagar vaise lonxe, mas probablemente hai persoas que nunca imaginarían que estaríamos aquí, con esta acción, con esta visión das cousas, unha exposición como esta, cunha actividade desta envergadura. E probablemente iso tennos que levar a pensar en termos de decisión. En 1930, naquela altura vicerreitor, inmediatamente despois reitor magnífico da Universidade de Santiago de Compostela, o profesor Rodríguez Cadarso, impulsionou, xuntamente cos seus colegas, fundamentalmente tamén da Universidade do Porto, o que hoxe é o Instituto de Lingua Portuguesa máis antigo do mundo, en 1930. Hernani Cidade, que foi o primeiro que aquí chegou, este tamén célebre intelectual portugués, chegou en abril de 31 aos Camiños de Ferro, aí a estación dos Camiños de Ferro, e había unha multitude ali que el pensou que era, en fin, ingenuamente, claro, despois reparou rapidamente que se trataba de que estaban saudando a súa persoa, non, é que se estaba proclamando a Segunda República Española e, por tanto, había esta concentración de persoas ali. Devagar vaise lonxe, decididamente, e nesta universidade, unha cátedra, entre outras cousas, apoiada pola Xunta de Galiza, o que agradezo vivamente, como a de Carballo Calero, comeza a facer algo non só de xustiza, porque esta é unha cuestión moral, que está moi ben. Comeza a facer política decididamente sobre a lingua e sobre a cultura. E cual é a orientación que para ela desexamos. Ás veces hai que tamén enfrentar os conflitos e converter os conflitos en problemas e dai en oportunidades. E probablemente iso sexa o mellor guía que se poda ter. E diante de diversas autoridades políticas, diplomáticas, académicas, quería subliñar que esta terra que tivo como un dos seus grandes aliados, e cumprimento Portugal, que onte tivo as súas eleicións á presidencia da República, e que foi eleito o doutor Seguro, que tivo como grande aliado, digo, o que sería primeiro presidente da República Portuguesa, Teófilo Braga, e que deu aquí a Cubillo, que dicera, acolleu aquí outro presidente da República Portuguesa no exilio, naquela altura, máis ou menos da que eu estou falando, anos antes, Bernardino Machado. Esta é a Galiza que vale a pena entender tamén no relacionamento galego-portugués. Porque unha das cousas piores que nos vai acontecendo é esquecer a historia. Por iso, nesa idea decidida, Malaca Casteleiro, que recebeu, en fin, ataques, críticas, bueno, é lexítimo, non? A crítica, e que personalmente algúns amigos meus portugueses estaban visceralmente e ás veces intelectualmente en contra do acordo, sempre respondín que como lingüista ou como filólogo podía interesarme o asunto. Cívicamente non me interesaba nada. Son dun país en que vale máis un mal acordo que un bon preito. E isto será tamén bon entendelo. Dentro de dúas xeracións, ninguén se vai lembrar se era aquí un CT ou deixaba de haber un CT. Estamos falando de absolutas... Vou utilizar esta palabra ben elaborada pola Galiza, no? Repunancias rabuxentes, digamos, sobre a cuestión da lingua. No? É sempre preferível o acordado o acordo. E tal vez esta non debería deixar de ser un bon guía. O padroeiro desta facultade e destes estudos no ámbito noso é Isidoro de Sevilla. Isidoro de Sevilla escreveu, no século VI, uns libros que eran as etimoloxías. Que afán tiñan as etimoloxías? Era entender o mundo a través das palabras. Entender o mundo a través das palabras. E entón procurar nas etimoloxías a visión de todo, desde a botánica até a arquitectura, a bioloxía, o que for. Tal vez non deixa de ser esa unha boa aprendizaxe para entender que cunha idea de comprensión máis universal, non só pluricéntrica, mas tamén pluridiversa, pode avanzar unha idea real da lingua, sobre todo en alturas e en épocas en que podemos estar próximos tamén en termos sociais e políticos. do que significa a separación, a segregación e mesmo unha certa tendencia ao desprezo. A lingua, a nosa lingua, a lingua común, pode xogar un papel verdadeiramente vital nese sentido integrador e é ben importante. Basta ver o programa que aquí está para entender que ese é o sentido precioso que aquí foi colocado pola Cátedra Carballo Calero, pola Academia de Lingua Portuguesa, por todas as persoas que aquí van participar e que eu, como decano dunha facultade de Filoloxía da Universidade de Santiago de Compostela, só podo agradecer o traballo feito a todas as persoas que aquí contribuíron e sei perfectamente que isto será para ben. Obrigado e, en fin, de maneira rápida, que comecen xa as sesións das jornadas. Bom dia, novamente. Então, damos sequência agora às mesas, né? A primeira agora pela manhã, então. Continuamos com a homenagem ao Malaca Casteleiro, e o primeiro orador, então, seria Ângelo Cristóvão. Ângelo Cristóvão é licenciado em Psicologia pela Universidade de Santiago de Compostela, especializou-se em Psicologia Social. Empresário de profissão, é promotor de diversas iniciativas culturais desde 1983. Tem organizado vários seminários de lexicologia e eventos, como as 4 conferências internacionais da Comissão Temática de Promoção e Difusão da Língua Portuguesa, dos Observadores Consultivos da CPLP, realizada em Santiago, a última em outubro de 2025. Investigador, publicou diversos artigos na área de sociolinguística e política linguística. Editor do livro de Luiz Aracil, 2004, do Latim às Línguas Nacionais, Introdução à História Social das Línguas Europeias, da Associação de Amizade Galiza-Portugal, em Braga. Em 7 de abril de 2008, interveio na Conferência Internacional, Audição Parlamentar sobre o Acordo Ortográfico na Assembleia da República Portuguesa, com um discurso em defesa da unidade da língua escrita. Faz parte do grupo fundador da Academia Galega de Língua Portuguesa, desde 2008, em qualidade de coordenador da sua Comissão de Relações Internacionais. Tem realizado o papel de promotor da candidatura da Galiza CPLP, em coordenação com o governo autônomo da Galiza. Participou ativamente, em 2013, na redação e negociação da Lei 1/2014 para o aproveitamento da língua portuguesa e vínculos com a lusofonia, aprovada por unanimidade nos departamentos do Parlamento Autônomo, pelos deputados do Parlamento Autônomo da Galiza. Prêmio Personalidade Lusófona do MIL, Movimento Internacional Lusófono do ano 2013, e correspondente da Academia das Ciências de Lisboa na sua classe de letras desde 2016. Então, Ângelo, muito obrigada, né, por a sua fala e damos início, então. Está? Olá? Funciona? Bom dia. Agradecer, en primeiro lugar, a oportunidade de estar aquí presente. Agradecer tamén a presenza das autoridades. Unha saudación especial para Carlos Quiroga, coordenador da Cátedra Carballo Calero, Celia Méndez, representante do Camões IPN Galiza, o profesor Lemos de Sousa tamén, membros da Comisión de Lexicografía e Lexicoloxía da Academia das Ciencias de Lisboa, de cuxa institución tamén faço parte. Unha saudación especial á dona Conceição Casteleiro, viúva de quen hoxe homenaxeamos, e á súa familia, que non poden estar hoxe aquí por motivos varios. É unha grande honra participar neste seminario, nesta homenaxe moito merecida e necesaria. Un acto de xustiza con un lingüista e unha personalidade como Xoán Malaca Casteleiro, que entregou a maior parte da súa vida ao estudo e promoción da lingua e con grande suceso. Bastaría citar as súas obras para o demonstrar. En palabras de Malaca, no día do acto inaugural da nosa academia, este é tamén un día de festa e de alegría, porque depois do acto de abertura da Cátedra Institucional Carballo Calero, há 4 meses, este é o primeiro encontro de moitos outros que virán orientado ao estudo e divulgación académica. A medida que formos vendo e analizando publicacións e discursos, encontraremos paralelismos entre Carballo e Malaca, no papel relevante e fundamental de ambos no discurso e na política en prol da unidade da lingua escrita da nosa lingua común. E mesmo no infortunio de se tornaren obxecto de unha exclusión injusta e desproporcionada. Felizmente, o tempo pon cada persoa no seu lugar. A biografía e bibliografía de Malaca Casteleiro abranxen un período tan amplo e un contido tan denso que non cabe nunha intervención breve como esta que se espera neste momento. Van desculparme, por tanto, que deixe sen citar algunhas das máis importantes obras. Sendo eu o primeiro interveniente neste seminario, asumo o papel de cronista do relacionamento de Malaca coa Galiza. No esencial, indicarei factos, algúns deles máis coñecidos, outros menos, e que poderemos comentar con máis detalle durante o debate. Temos registradas 7 visitas de Malaca a Galiza e outros encontros con representantes galegos. Tamén referirei eventos asociados directa ou indirectamente que permiten facer un relato coherente e secuencial dos últimos anos. Falando en lexicografía, como en cualquier outra área do coñecimento, resulta útil comezar por algunha referencia histórica, un ponto de inicio, unha áncora. É o que falábamos anteriormente aquí nesta mesa, a que ter en conta a historia para non perdernos. Non é unha disciplina que teña nacido dun día para o outro e há unha continuidade con etapas anteriores das linguas europeas. Non me resisto a citar como antecedente moito destacado o Lexicon de Egidio Forcellini de 1771, xustamente poucos anos antes da Enciclopedia de Diderot, onde de alguna forma se marcaba o inicio das linguas nacionais. É a compilación máis ben sucedida do léxico do latín europeo, abranxendo varios séculos de publicacións, e serviu de modelo para os primeiros léxicos das linguas nacionais europeas, como o portugués, que actualmente non é só a lingua nacional. Tamén, e a diferenza de moitas outras nascidas no noso continente, é de comunicación internacional. E este facto non se dá ben con decisións unilaterais de cada país que a tornou como oficial. Unha comunidade lingüística ampla, espallada polos 4 continentes, precisa de organismos de partilla de decisões. É evidente que os acordos ortográficos de 86, e esta é unha das imaxes no Río de Xaneiro e de Lisboa, en 90, constitúen tentativas de coordenación internacional de unha política de norma na lingua escrita. E o aspecto que nos atinxe directamente, con máis razón, enfáticamente neste edificio da Facultade de Filoloxía da Universidade de Santiago, en que hoxe estamos, é ter participado en ambos os casos unha delegación de observadores da Galiza, 3 de cuxos integrantes son agora académicos nosos: Isaac Alonso Estravís, Adela Figueroa e Antonio Xil. Actualmente a Academia digitalizou os arquivos da Comisión Galega do Acordo Ortográfico en varios formatos, de modo que há centenas de documentos disponíveis, entre os quais os orixinais do acordo, o correo de varias representacións diplomáticas e cartas de Malaca Casteleiro. Aínda o pasado mes de xaneiro, a familia Fontenla localizou unha mala con materiais de moito valor, probablemente todos correspondan ao acordo 86, entre os quais fitas magnetofónicas. Esta é a carta do presidente da Academia das Ciencias con convite aos representantes de Galiza e con o aval do goberno portugués. Este documento son as notas que tomou a delegación galega a respecto da negociación do texto do acordo ortográfico do ano 90. Vamos entón coas visitas de Malaca Casteleiro a Galiza. Primeira visita, 8 de outubro de 2007. Malaca Casteleiro e Benito Bexara chegan de moito lonxe e participan nun encontro na Facultade de Filoloxía desta universidade, nunha sala perto de aquí, ao lado, a convite da Comisión Promotora da Academia Galega da Lingua Portuguesa con o apoio da Asociación de Amizade Galiza Portugal e acompañan como oradores María do Carmo Enríquez, Xosé Luis Rodríguez e Xosé Martiño Monteiro Santalla. A palestra de Bexara levaba por título A lingua portuguesa na visión dos fundadores da ABL, Unidade e Diversidade. O discurso de Malaca tiña por un título esclarecedor, que de alguma forma sería o teor das súas intervencións nos anos seguintes. Contribución do Dicionario da Academia das Ciencias de Lisboa e do Dicionario UAIS para a unidade na diversidade da lingua portuguesa. 8 de abril de 2008, Conferencia Internacional Audición Parlamentar sobre o Acordo Ortográfico na Sala do Senado da Asamblea da República de Portugal, convocada pola Comisión Parlamentar de Ética, Sociedade e Cultura. Ten lugar un confronto de ideas sobre o modelo de lingua, e non só, esencialmente entre Vasco Graza Moura e Carlos Reis, que agora temos aquí presente. Rexistra as intervencións, entre outras persoas, de Bexara, Adriano Moreira, Malaca Casteleiro, da Galiza, Alexandre Baños, e a min tamén me correspondeu anunciar a próxima creación da Academia e advertir sobre a dificultade de aplicación da base cuarta do acordo ortográfico na Galiza. O día 8 de abril, o día seguinte, produce unha reunión privada entre Malaca Casteleiro e os galegos presentes, o doutor Malaca Casteleiro, como presidente da Comisión de Lexicología e Lexicografía da Academia das Ciencias, encarréganos a elaboración do vocabulario ortográfico común que sería incorporado nese documento de todos os países membros. En xullo de 2008, a resolución da Asamblea da República, aprobando o segundo protocolo modificativo, marcaba claramente unha liña de avanzo rápido da aplicación do acordo. En agosto de 2008, no domicilio de Isaac Alonso Estravís, críase a Comisión para o Léxico da Galiza. En 6 de outubro de 2008, na sesión inaugural da Academia Galega da Lingua Portuguesa, no edificio do Centro Galego de Arte Contemporánea, deseñado pelo arquitecto portugués Siza Vieira, aparecen aí nesta fotografía, alén de Malaca Casteleiro, Carlos Reis, o escritor mozambicano Craveiriña, Benildo Bexara, Xoan Antón Pérez Lema, representando o Goberno Autónomo, Martiño Montero Santalla, presidente da Academia, Arturo Anselmo, da Academia das Ciencias, e eu mesmo como secretario. En 14 de abril ten lugar unha sesión interacadémica en Lisboa na Academia das Ciencias. O presidente da Academia Brasileira de Letras e o académico Benildo Bexara presentan o vocabulario ortográfico brasileiro con un número aproximado de 350.000 entradas. O presidente da nosa Academia, Martiño Montero, presenta o primeiro contributo lexical galego limitado a 800 palabras, tomando como referencia o dicionario da Academia das Ciencias de Lisboa. Quer dizer, reunindo só aquelas que son de uso corrente na lingua oral e na escrita e que non aparecían, non figuraban nese dicionario. Terceira visita de Malaca, primeiro seminario de lexicografía, 5 de outubro de 2009, foi o contexto en que o profesor Malaca Casteleiro presentou o vocabulario ortográfico da lingua portuguesa da Porto Editora, que inclui as 800 palabras do léxico galego. Tamén nese encontro é presentado e falado sobre a questón da norma galega do portugués. O vocabulario da Porta Editora incluía 180.000 entradas lexicais, 5.000 vocábulos do Brasil, ben como africanismos e asceticismos, e foi o primeiro vocabulario ortográfico publicado en Portugal de conformidade con o acordo ortográfico. No prólogo, Malaca Casteleiro, na súa introdución, faz a primeira referencia fora da Galiza explícitamente ao sintagma nominal norma galega do portugués. Xaneiro de 2010, segunda edición do Léxico da Galiza para ser integrado no vocabulario ortográfico común. Setembro de 2010, segundo seminario de lexicografía, en 25 de setembro na Galiza. O CEO da empresa Priverán presenta o corrector ortográfico FLIP, Carlos Amaral, que incorpora o léxico da Galiza, configurável nese programa, como de outros territorios da lingua portuguesa. Por tanto, a bandeira de Galiza figura tamén nese corrector ortográfico. Nesa altura, Casteleiro manifestábase a favor da elaboración dun vocabulario ortográfico común como elemento para promover a unidade da lingua, incluindo todas as variantes e as súas normas cultas, non apenas dos 8 países de lingua portuguesa, mas tamén da rexión administrativa especial de Macao e da Galiza. Frisou naquela altura que eran precisos materiais didácticos para a implementación do acordo ortográfico nas escolas e nos ámbitos profesionais e sociais en que a lingua é elemento indispensável. 5 de agosto de 2011, na sede do Instituto Internacional de Lingua Portuguesa, na praia Cabo Verde, os académicos galegos Carlos Durán e Xoan Evans Pin, en cualidade de observadores, a convite do Instituto, presentan o contributo lexical galego en reunión do Consello Científico. Fomos informados posteriormente de que o Consello discutiu a conveniencia de introducir os léxicos de Macao e da Galiza. Segundo nos foi indicado, non foi denegada esta petición, por tanto non se considerou que o contributo galego estivese fora da lingua portuguesa, só foi adiada até a admisión destas dúas rexións autónomas na CPLP. Quinta visita de Malaca, outubro de 2011, no terceiro seminario de lexicoloxía e primeiro coloquio Guerra da Cal. Decorreu na Fundación Caixa Galiza, na Rúa do Vilar de Santiago. Os oradores convidados apresentaron os últimos traballos en lexicografía e desenvolveranse novas reflexións sobre o acordo ortográfico. Seguinte momento, publicación do Léxico da Galiza online en 2011, novembro. Acontece tamén a publicación do número 4 do Boletín da Academia Galega de Lingua Portuguesa dedicado a Malaca Casteleiro, do cual temos aquí exemplares para levar de graza. Publícase tamén o vocabulario ortográfico actualizado de lingua portuguesa, adaptado ao acordo ortográfico, que depois sería digital. A doutora Ana Salgado seguramente nos contará algo diso posteriormente. Sexta visita, 17º Coloquio de Lusofonía en Ourense. A Asociación Internacional dos Coloquios de Lusofonía, de 5 a 7 de outubro de 2012, con o patrocinio da Cámara Municipal de Ourense, organiza este encontro. Son nomeados novos académicos correspondentes: Xoán Malaca Casteleiro, Benildo Cavalcante Bexara, Evandro Vieiro Ouriques, Cris Cristelo, Adriano Moreira, Carlos Reis, Eugenio Negrete Correa, María do Vigo. Na mesma cerimonia foi distinguido como académico de mérito o doutor Xosé Luis Fontana Rodríguez pola súa prolongada e intensa traxectoria de defesa da lingua. 2014, unha iniciativa legislativa popular evocando o intelectual Valentín Paz Andrade, que tiña participado na Comisión Galega do Acordo Ortográfico e, entre outros detalles, foi fundador da empresa Pescanova, é negociada e aprobada por unanimidade dos deputados do Parlamento Autónomo e a Lei 1-2014 de 24 de marzo para o aproveitamento da lingua portuguesa e vínculos coa lusofonía, máis coñecida como Lei Paz Andrade. Publicada no Diario Oficial de Galicia o día 8 de abril e tamén no Boletín Oficial do Estado Español, sen que o Goberno de Madrid teña presentado recurso no Tribunal Constitucional, como é habitual. No prólogo deste documento recoñécese por primeira vez de forma pública o contributo da Comisión Galega do Acordo Ortográfico da Lingua Portuguesa. No articulado, o Goberno fica obrigado a incorporar o ensino do portugués e a promover a entrada en organismos multilaterais do espazo lusófono. Agosto de 2015. Visto que non parecía probável no curto prazo a introdución do contributo lexical galego no vocabulario común, a Academia encarregou á nosa Comisión de Lexicoloxía e Lexicografía, sob a dirección do académico Carlos Durán, a elaboración do vocabulario ortográfico da Galiza con, no final, 140.000 entradas e o vocabulario ortográfico en liña, do cual temos aí a imaxe. Tamén non podemos deixar de citar o Dicionario Estraviz en liña, un proxecto da sociedade civil sen financiamento público, actualizado diariamente. É o máis consultado da Galiza, elaborado en coherencia con a lingüística románica e solidario coa unidade da lingua. 23 de febreiro de 2016, por iniciativa do profesor Malaca Casteleiro, son admitidos como socios correspondentes da Academia das Ciencias de Lisboa Xosé Martiño Montero Santalla, Isaac Alonso Estraviz e quen vos fala. Sétima e última visita de Malaca a Galiza, decembro de 2016. É o seminario Galiza, Lingua Portuguesa e Acordo Ortográfico, 20 de decembro, na Casa da Lingua Común, na nova sede da nosa academia. O intuito é dar a coñecer á comunidade académica e ao público en xeral aspectos pouco coñecidos e divulgados do acordo ortográfico e que implicaran unha mudanza na xestón das decisións da política lingüística, o que podría contribuir a comprender algunha das polémicas producidas na súa aplicación. Con este evento pretendeuse tamén divulgar aspectos significativos do relacionamento cultural luso-galaico e pór en valor o papel histórico da Comisión Galega do Acordo Ortográfico e do seu presidente, Xosé Luís Fontela Rodríguez. Xoan Trillo e eu mesmo demos a coñecer o contido da doación Fontenla, que é un contributo de, acho que eran 17 paletes de materiais, entre os quais 9.500 libros que están na nosa biblioteca. Novembro de 2018, depois de anos de traballo e con a colaboración discreta da Academia Galega da Lingua Portuguesa nos ámbitos diplomáticos, a directora xeral da CPLP, Xeorxina Benrós de Melo, visitou o Parlamento da Galiza, mantendo reunións con o presidente do Parlamento e os grupos parlamentares. Tamén se entrevistou con o presidente da Galiza, Alberto Núñez Feixóo, actualmente candidato do Partido Popular ao goberno español, quen lle confirmou a vontade de avanzar con a candidatura a observador asociado dese organismo internacional. Coa mediación da Academia Galega e o apoio explícito de algúns representantes de países membros, por tanto, de embaixadores, En 6 de decembro de 2018 acordouse verbalmente con os servicios xurídicos da comunidade a forma en que se iría producir a tramitación desa candidatura da Galiza. É preciso salientar que o proceso se conduciu de forma discreta en relación á opinión pública, mas informando regularmente os grupos parlamentares e o Goberno español a través do secretario xeral técnico do Ministerio dos Asuntos Exteriores, o señor Muriel Palomino, que recentemente estaba como embaixador da España en Malta, até decembro. O documento da adhesión da España inclui naturalmente, non foi divulgado, mas nós coñecemos, inclui naturalmente o compromiso de promoción da lingua portuguesa en todo o territorio español, sen que até hoxe teñamos visto a primeira iniciativa neste sentido. En cualquier caso, os galegos continuamos a traballar igualmente nesa liña, tanto antes como depois da entrada da España na CPLP. En 2020 falece Malaca Casteleiro en Lisboa, 7 de febreiro, se non lembro mal, e a vida e o traballo continúa. En outubro de 2023 publícase na Galiza o decreto 134-2023 de 10 de outubro, polo cal se cría o Observatorio de Lusofonía Valentín Paz Andrade como un órgano de consulta do Goberno Autónomo Galego para contribuir ás políticas de aproximación lingüística, cultural e institucional da Galiza de un modo consensual, dado que está representado un número importante de entidades galegas e mesmo de organismos internacionais, a petición da nosa Academia explícita, como a UCLA, o Instituto Internacional de Lingua Portuguesa e outras entidades. Naturalmente tamén está o Instituto Camões e o propio Goberno español tamén está representado neste Observatorio de Lusofonía. Esta intervención que agora finalizo asinala o relacionamento do Malaca coa Galiza e tamén un percurso presidido por unha idea clara de unidade da lingua que podemos legitimamente denominar galego, por ter nascido no antigo Reino de Galiza, mas que vamos chamar portugués porque se converteu en lingua nacional e internacional con ese nome, facto salientado por Manuel Murguía nos Xogos Florais de Tui en 1891. Há en todas estas actuacións que temos relatado un fío conductor, unha idea de lingua coherente coa filoloxía románica, con as perspectivas sobre a materia que defenderan na súa gramática Celso Cuña e Lilian Cintra, que incluíron os dialectos galegos entre os do portugués europeo, de Ernesto Guerra da Cal e Carballo Calero, ou de Fernando Cristóbal, que se refería aos tres círculos da lusofonía. Así, a Galiza estaría por nascenza na lusofonía antiga e por vicisitudes históricas e cuestións políticas estaría tamén, ao mesmo tempo, na lusofonía novísima. Estamos indo progresivamente, por tanto, da teoría e dos foros intelectuais reintegracionistas, lusófonos, para as decisións en política benéfica para toda a sociedade, ao entendimento entre todos os grupos políticos e amplos sectores da sociedade galega. Da periferia ao centro do discurso público, da minoría á maioría sociolóxica, do isolacionismo estéril dos últimos 40 anos á aproximación da lingua portuguesa, quer en termos de extrema semellanza, quer en termos de identidade. Ao dar estes pasos, deixa de ser unha idea de un cenáculo privado para ser asumida nos discursos como a posición institucional e oficial da Galiza, algo que tamén ten contribuído de forma xenerosa e ampla o noso Malaca Casteleiro. Moito obrigado. Muito bem. Então, Maria do Carmo Henrique Salido é licenciada em Filosofia e Letras, seção de Filologia Românica, pela Universidade de Santiago de Compostela, em 1966, e doutora em Filologia Românica pela Universidade de Santiago, em 71. Catedrática da Universidade de Filologia Espanhola da Universidade de Vigo, em 93, foi presidenta da Associação Galega de Língua entre 82 e 2001. Publicações são inumeráveis publicações. Agora, então, lemos um texto que, gentilmente, a Maria do Carmo trouxe para a homenagem. Então, fazer uma homenagem e participar em convívios com amigos, colegas e algum antigo aluno nosso, quando exercíamos como professora de gramática histórica da língua espanhola desde 1º de outubro de 1966 a 30 de setembro de 68, na antiga Faculdade de Filosofia e Letras, sempre é algo sublime e difícil de expressar com umas palavras sinceras. O dia 1º de outubro de 1968, tivemos que incorporar-nos a uma cátedra no Instituto de Mataró. Por fortuna, foi possível voltar a Galiza em outubro de 1969. As figuras salientadas no programa fazem-nos evocar o muito que nos ensinaram estes dois grandes da Galiza e de Portugal, com uma experiência acadêmica excepcional, que frutificou em centenas de estudos magistrais, hoje não melhorados por algumas pessoas situadas nos correspondentes departamentos universitários, dedicados ocasionalmente a ocultar pessoas com reconhecido prestígio internacional, mas silenciadas precisamente por serem autores de uma obra engrandecedora das letras galego-portuguesas. Estas figuras são escassas na atualidade, pois para contribuir com algo original e meritório é necessário um tempo dilatado e ter sempre a humildade de que qualquer contributo, por modesto que for, exige muitas horas de leitura, estudo, revisão da bibliografia, meditação e tranquilidade. Tivemos a honra de poder conversar durante vários dias em Lisboa com o professor Malaca e durante muitos anos com o nosso mestre Ricardo Carvalho Caleiro, na antiga Faculdade de Filosofia e Letras, sediada naquela altura no edifício central da universidade, onde convivíamos pacificamente com os docentes e discentes da Faculdade de Geografia e História. Nessas décadas, a universidade era realmente universitá, mas hoje, na nossa opinião, mais do que universitá, pertencem pequenos feudos ou minifúndios, apenas comunicados entre eles. Do professor Malaca, apenas salientaremos que foi um grande amigo da Galiza e sua extensa e intensa bibliografia sobre temas de linguística, tanto de nível teórico como prático, e o seu trabalho no campo lexicográfico foram responsáveis da versão portuguesa do Dicionário Houaiss da Língua Portuguesa e coordenador científico do Dicionário da Língua Portuguesa Contemporânea e do Vocabulário Ortográfico da Língua Portuguesa, editado pela Porto Editora em 2009. Estar em Compostela obriga a enobrecer o magistério, a investigação e exemplo que nos deixou o inesquecível mestre, que foi Dom Ricardo. Descansem em paz depois de uma vida acadêmica difícil, mas as pessoas generosas e boas sempre serão dignas de homenagens como a presente. Nunca morrem, pois sua obra sempre permanece. Muito obrigada pela vossa atenção e ao professor Carlos Quiroga por convidar-nos a falar de experiências inesquecíveis acontecidas há várias décadas e do magistério desses dois grandes da Galiza e de Portugal. São as palavras dela. Obrigada. Agora, então, passaremos à nossa última conferência aqui dessa primeira parte, com o professor Rolf Kemler. Rolf Kemler atualmente é professor auxiliar com agregação da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, a UTAD, possuindo nomeação efetiva desde 15 de setembro de 25. Desde outubro de 2025, é diretor do Centro de Estudos de Letras da UTAD, um centro avaliado como excelente na última avaliação da FCT. É agregado em Ciências da Linguagem pela UTAD desde 9 de abril de 2014 e possui 2 graus de doutor. Desde 6 de julho de 2005, é doutor em Filosofia pelas áreas de Ciências da Linguagem e da Literatura na Universidade de Bremen, na Alemanha. Mais recentemente, em 9 de novembro de 2018, defendeu na Universidade de Vigo a sua tese de doutoramento dedicada aos inícios da aprendizagem do ensino do alemão em Portugal. A sua formação acadêmica básica em Tubinga terminou com o grau de Magister Artium, em Filologia Românica, em 97. Com vasto número de publicações desde 96, que se debruçam sobretudo a questões pertencentes à historiografia linguística, é especialista nas áreas da história da ortografia da língua portuguesa, desde o século XVI até o século XXI, e das histórias das tradições gramaticográficas portuguesa e latino-portuguesa dos séculos XVI a XIX. Mais recentemente, tem se dedicado ainda ao estudo de aspectos da literatura de viagens anglófona novecentista sobre os Açores e a investigação sobre a aprendizagem e ao ensino de línguas modernas em Portugal, línguas alemã, francesa e inglesa. Sócio correspondente estrangeiro da Academia de Ciências de Lisboa, pertence ainda a várias associações e agremiações científicas de relevo, sendo sócio do Instituto Cultural de Ponta Delgada, em São Miguel dos Açores, do Instituto Açoriano de Cultura, Angra do Heroísmo, Terceiro e Açores, e é sócio fundador da Associação Internacional dos Colóquios da Lusofonia, Lomba da Maia, São Miguel, Açores. Então, muito obrigada. Eu vou projetar aqui, posso? Oi. Sim. Fui convidado para participar neste seminário na qualidade de companheiro, amigo e confrade académico do nosso saudoso mestre que faleceu há 6 anos tão prematuramente. Por isso, permito-me, a título excepcional, abandonar o pluralis majestatis, adotando a perspectiva mais intimista da primeira pessoa. Bom, eu, obviamente, não estive presente nos eventos de 86 ou 1990, como o nosso António, portanto, não tenho remédio senão basear-me em bibliografia e provas factuais, pois creio que o mestre teria preferido e apreciado tal tipo de abordagem, uma vez que ele, tal como o seu trabalho em prol da ciência e da sua língua materna, agora pertence indelevelmente à história das ciências da linguagem. Este é o meu campo de trabalho. Na primeira parte da minha palestra, gostaria de apresentar e lembrar o professor Malaca como o principal responsável científico do lado português pelo Acordo Ortográfico da Língua Portuguesa de 1990, daqui adiante, Acordo Ortográfico. Opa, muito a trabalhar. Conheci o professor Malaca em inícios de 1994, quando fui a um encontro do famoso professor catedrático da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, no seu gabinete. Desde este feliz primeiro encontro em Lisboa, o destino não quis que nos encontrássemos mais do que umas 3 vezes na década e meia seguinte, devido às nossas respectivas vidas profissionais e académicas então tão díspares. Mas, como ambos só muito tarde perceberíamos, os nossos destinos estavam desde então entrelaçados pela paixão que ambos nutríamos pelo acordo ortográfico e pela sua implementação no mundo lusófono. Enquanto estudiosos das ciências da linguagem, que tínhamos optado por dedicar uma parte importante das nossas atividades científicas à ortografia da nossa língua portuguesa. O que eu não sabia na altura do primeiro contacto, em 1994, era a verdadeira importância do professor Malaca para a ortografia portuguesa já desde os anos 1980. Na verdade, como vim a descobrir mais tarde, para além de ser conhecido como autor da famosa nota explicativa do Acordo de 90, o professor Malaca já tinha desempenhado anteriormente um papel de relevo nas discussões sobre um acordo ortográfico, já foi mencionado, entre as duas academias e os outros países da língua portuguesa. Uma vez que as bases analíticas da ortografia simplificada da língua portuguesa de 1945, renegociadas em 1975 e consolidadas em 1986, datadas de 12 de maio de 1986, no Rio de Janeiro, foram assinadas por todos os participantes no encontro, seria errado supor que o professor João Malaca Casteleiro, então na sua juventude académica dos 50 anos de idade, que 7 anos antes, em 15 de março de 1979, fora eleito sócio correspondente, estivesse presente apenas como, entre aspas, parceiro júnior dos seus 5 confrades mais velhos. Também o facto de ele, até àquela data, aparentemente não ter dedicado qualquer publicação própria à área temática da ortografia portuguesa, pode ser enganador neste respeito. Ui. Vamos ver se não me enganei. Bom, enganei-me. Pois. Por um lado, o facto de João Malaca Casteleiro ter realmente desempenhado um papel proeminente nas negociações em nome da Academia das Ciências de Lisboa, fica claro no seu pequeno... Afinal, Havia outra. No seu pequeno, mas muito significativo artigo, Unificação Ortográfica da Língua Portuguesa, justificação das principais alterações introduzidas, em que o linguista português explicava e justificava as principais alterações do malfadado Acordo Ortográfico de 1986, evidenciando que já então o professor Malaca estava claramente a seguir nas pegadas do confrade Linde Sintra, cujo estado de saúde já não lhe permitia desempenhar um papel mais ativo, como tinha sido o caso em 1975. Agora vamos lá ver. Eu acho que estou a fazer asneira aqui. Ah, não, ok. 2 anos depois, em 1988, a Academia das Ciências apresentou, como trabalho coletivo, o anteprojeto das bases da ortografia unificada da língua portuguesa. Embora não pareça mencionado aqui como autor individual, o próprio artigo para um novo projeto da unificação ortográfica da língua portuguesa, com o qual Casteleiro, 1990, apresentou o anteprojeto no Brasil, sugere que o seu contributo, mais uma vez, deve ter sido fundamental para a elaboração do documento. Ah, não, agora não mexer mais. Além disso, no que diz respeito ao seu texto, a introdução ao anteprojeto de bases da ortografia unificada da língua portuguesa é, sem dúvida, a antecessora direta da conhecida nota explicativa do Acordo Ortográfico da Língua Portuguesa de 1990. Naturalmente, este anteprojeto, tal como as demais publicações institucionais da Academia das Ciências de Lisboa, deve ser considerado, do ponto de vista bibliográfico, como um trabalho coletivo da Academia. No entanto, isso não altera o mérito pessoal e intelectual de João Malaca Casteleiro, cuja autoria deste texto é geralmente consensual. Com base no anteprojeto, já ficou dito aqui, foi entre 6 e 12 de outubro de 1990 que se realizaram, na sede da Academia das Ciências, novas negociações multilaterais entre representantes de países da língua portuguesa com observadores da Galiza, que culminaram em 12 de outubro de 1990 na aprovação do Acordo Ortográfico da Língua Portuguesa. Sabe-se que o papel preponderante nas negociações coube aos dois maiores especialistas em matéria ortográfica, o académico brasileiro António Weiss e o seu homólogo lisboeta João Malaca Casteleiro. E o resto, como se costuma dizer, é história. O secretário de Estado da Cultura português e os restantes ministros da Cultura dos 8 países signatários firmaram um acordo em 16 de dezembro de 1990, em Lisboa, e a sua entrada em vigor nos países lusófonos deveria ser apenas uma formalidade. Sobre o que aconteceu depois, cheguei a publicar uma dúzia de artigos científicos entre 2006 e 2025, procurando sensibilizar o público para a interação entre os antecedentes históricos e a atualidade do acordo ortográfico. E, francamente, cada vez que eu escrevia algum artigo e publicava um artigo, eu estava desejoso que fosse a última vez que eu fosse revisitar a ortografia, mas lá continuo a tratar de ortografia. No entanto, nem tudo o que reluz é ouro, pois, sobretudo em Portugal, desde inícios do século XXI, que se tem verificado um aumento do número de pessoas que têm vindo a apresentar as suas falácias contra uma reforma ortográfica em forma de livros e artigos, entre aspas, científicos, quase sempre sob o pretexto enganador da seriedade. Em seguida, falarei sobre o professor Malaca e os colóquios da lusofonia. Conta o fundador e presidente da Associação Internacional dos Colóquios da Lusofonia, o poeta e escritor luso-australiano José Cris Cristelo, que os colóquios da lusofonia tiveram início com ideias discutidas entre ele e o professor, poeta e político José Augusto Seabra, que foi o primeiro patrono dos colóquios. De acordo com as atas, o primeiro colóquio anual da lusofonia, SLP Norte, Porto 2002, pois foi seguido pelo segundo colóquio anual internacional da lusofonia, Bragança 2003, e assim adiante. Após a quarta edição, Bragança 2005, os colóquios da Lusofonia passaram a ser realizados 2 vezes por ano. Assim, quase sempre, um dos colóquios tinha lugar nos Açores. É o caso do 5º Colóquio da Lusofonia e primeiro encontro açoriano, em maio de 2006, sendo o outro realizado no Portugal continental. É o caso do 6º Colóquio da Lusofonia, Bragança, em outubro de 2006. Esta forma alternada foi interrompida nas edições realizadas no estrangeiro dos números 13º, Brasil, 2010, 15º, Macau, 2011 e 18º, Ourense, 2012. No ano da pandemia, não se realizou qualquer colóquio e, semelhantemente, o já planeado 37º colóquio em Belmonte teve de ser cancelado poucos dias antes devido à falha da organização local. Desde 2024, os colóquios voltaram a realizar-se apenas anualmente. Assim, a edição mais recente foi o 40º Colóquio nas Lajes das Flores, em abril de 2025, devendo o 41º Colóquio da Lusofonia ter lugar pela primeira vez na Ilha Terceira, em Angra do Heroísmo, de 30 de março a 2 de abril de 2026. Após o falecimento de José Augusto Seabra, em 2004, e considerando que desde 2002 os colóquios têm vindo à defesa pública do acordo ortográfico, Cris Cristelo convidou pela primeira vez o académico português João Malaca Casteleiro e o seu confrade brasileiro Ivanildo Bechara para o 8º Colóquio da Lusofonia, Bragança, outubro de 2007. Como sócios da Academia das Ciências de Lisboa e da Academia Brasileira de Letras, respectivamente, os dois professores, que eram os maiores especialistas na área da ortografia da língua portuguesa a nível mundial, aceitaram o convite para, no futuro, acompanharem os colóquios na qualidade de patronos. E, de facto, os dois patronos estavam sempre juntos nos colóquios, quer nas mesas das academias, na plateia ou à mesa, pois há muito tempo os unia uma amizade profunda e sincera. A partir dessa altura, ambos os grandes vultos passaram a enriquecer os colóquios bianuais e sempre que a saúde dos anos avançados lhes permitia, participavam em todos os eventos agendados e também nos programas culturais. Deram entrevistas, etc. Ao mesmo tempo, mostravam aos outros participantes dos colóquios que realmente existem pessoas com grande prestígio e renome que conseguem ser extraordinariamente simpáticas, atenciosas e acessíveis. Uma vez que os dois académicos estavam sempre disponíveis para conversar em pé de igualdade com todos os participantes dos colóquios. Durante mais de uma década, ambos os académicos fizeram parte das mesas das academias e apresentavam as suas últimas informações e notícias sobre o acordo ortográfico a um público maioritariamente não especializado, mas sempre altamente interessado. É claro que os professores Malaca e Bechara já não dependiam da publicação das versões escritas daquelas orações de sapiência por motivos profissionais. Por esta razão, e com poucas exceções, e felizmente, as palestras dadas pelos dois patronos dificilmente encontraram reflexo nas atas dos colóquios. Em finais de 2010, os participantes dos colóquios da Lusofonia fundaram uma associação cultural e científica sem fins lucrativos, denominada Associação Internacional dos Colóquios da Lusofonia, ou brevemente AICL. Esta associação tornou-se finalmente, em dezembro de 2015, uma entidade cultural de utilidade pública. Como era o sócio fundador mais experiente na gestão de associações culturais e científicas em Portugal, João Malaca Casteleiro assumiu, desde 2011 até 2019, o cargo de Presidente da Assembleia Geral da nossa associação. Em 2019, quando já não podia exercer o cargo por motivos de saúde, a Assembleia Geral decidiu agradecer ao seu sócio fundador pelo seu empenho incansável em prol da associação, elegendo-o por unanimidade como presidente honorário. A última vez que o professor Malaca esteve conosco foi no 31º Colóquio da Lusofonia em Belmonte, de 12 a 15 de abril de 2019. Para ir terminando, parece-me importante notar que na impressionante visão geral das publicações de João Malaca Casteleiro, a área dos trabalhos sobre a ortografia portuguesa Conta apenas com 3 obras de caráter monográfico e 7 artigos de revistas científicas. Isto parece pouco, parece. O professor Malaca era, na verdade, linguista de formação e de vocação, mas também passou cedo a dedicar-se à lexicografia portuguesa e ao ensino do português como língua estrangeira. Neste sentido, do ponto de vista quantitativo, o número das suas publicações sobre a ortografia é de veras muito modesto, se considerarmos que o foco principal do seu trabalho científico se encontrava noutras áreas, pois lista na totalidade 8 monografias, 5 dicionários, só 5, 36 manuais de português como língua estrangeira, 3 gramáticas, 7 publicações de outra natureza e 81 artigos científicos. Isto continua a ser muito impressionante na mesma. Parece pouco, mas é muito impressionante. Em alguns obituários publicados em 9 de fevereiro de 2020, por ocasião da morte do saudoso mestre e confrade, houve quem o apelidasse, entre aspas, pai do acordo ortográfico. Sem qualquer conotação negativa, porque também houve quem o apelidasse da mesma forma, mas da forma mais pejorativa, mas sem conotação negativa. Este é o caso de Sérgio Almeida, jornalista do JN, e de Vítor Valenciano, jornalista do Público. Ora, devido ao seu papel essencial na elaboração do anteprojeto das bases da ortografia unificada da língua portuguesa de 1988 e nas negociações que levaram ao estabelecimento do acordo ortográfico da língua portuguesa em 12 de outubro de 1990, permito-me constatar que é justíssimo, ou pelo menos a mim parece-me ser justíssimo, identificar os saudosos mestres João Malaca Casteleiro e António Weiss, sem aspas nem reservas e com toda a devida gratidão, como os verdadeiros pais do acordo ortográfico. Mas, como estudioso da história da ortografia portuguesa, não tenho qualquer dúvida de que João Malaca Casteleiro merece um lugar de destaque inter pares no limpo dos pais da ortografia simplificada e unificada, junto com os saudosos confrades históricos, os mestres portugueses Aniceto dos Reis Gonçalves Viana, Francisco da Luz Rebelo Gonçalves e Luís Filipe Lina Sintra, assim como os mestres brasileiros Laudelino de Oliveira Freire, José de Sá Nunes e António Weiss, para nunca esquecer o grande amigo do professor Malaca e sucessor do Weiss nas lides ortográficas, o professor Ivanildo Bechara. Sem dúvida, João Malaca Casteleiro será lembrado no futuro, pois, por um lado, deu impulsos importantes à linguística portuguesa sincrónica. Além disso, parece inegável que a sua contribuição para o ensino do português como língua estrangeira terá um impacto duradouro sobre gerações vindouras. E, naturalmente, as suas contribuições importantíssimas para a lexicografia da língua portuguesa permanecerão, com toda a razão, inesquecíveis. Aí ouviremos mais hoje à tarde. Mas, embora nas últimas 2 décadas os cantos das sereias, os contristas, tenham soado tão alto que a voz do razão do professor Malaca só tenha conseguido penetrar com extrema dificuldade, é previsível que nas próximas décadas ninguém se lembrará mais desta gente e das suas afirmações falaciosas. Tal como houve figuras hoje históricas e esquecidas que após a primeira reforma ortográfica de 1911 clamaram e publicaram contra a simplificação da ortografia, os contristas modernos desaparecerão no esquecimento da história, enquanto o nome de João Malaca Casteleiro será justamente recordado como um dos pais da que hoje é a ortografia oficial do Estado português. Muito obrigado pela vossa atenção. Muito obrigada, professor Rolf, e agradecemos muito as contribuições que aportaram hoje, né, aos exemplos que o professor, que o Malaca Casteleiro trouxe para nós e continua, né, sua obra continua ecoando. Então, encerramos agora a mesa, agradecemos a atenção de todos também para dar continuidade, né, ao evento com a segunda mesa. Obrigada. Bon día ou cuase boa tarde, xa que pasou xa meia hora das 12. Pédenme que comece, entón vamos dar inicio a esta segunda mesa. Na verdade, teño que comezar por dicer que é para mí unha grande honra e un grande pracer encontrarme aquí con estas tres grandes figuras da filoloxía portuguesa, da lingua, da literatura. E, bon, a primeira persoa, ilustre persoa que vai falar nesta mesa é o profesor Carlos Reis, coñecido por todos. Vou ser moito breve porque é imposível resumir a súa traxectoria académica e profesional en poucos minutos. Azoriano de nacimento e podemos dicer que coimbrán de adozón, non? El estudou na Universidade de Coimbra e ali tamén foi onde comezou a leccionar cadeiras como literatura portuguesa, literatura española ou teoría da literatura. A súa tese de doutoramento foi sobre Eça de Queirós e, a partir de aí, a súa produción sobre este autor enorme dentro do ámbito da historia da literatura portuguesa, pois non deixou de ser estudado polo profesor Carlos Reis. É unha referencia na actualidade aproximarse ás obras do profesor Carlos Reis para quen quiser estudar Eça de Queirós. Ten que comezar por aí, polas obras do profesor. Por outro lado, foi tamén profesor convidado en diversas universidades, Santiago de Compostela, Río de Xaneiro, Salamanca, Hamburgo e outras, non só no ámbito europeo, sino tamén no ámbito brasileiro. Foi un dos fundadores da Universidade Aberta, da cal foi reitor. Foi tamén director da Biblioteca Nacional de Portugal. Por outro lado, exerce tamén unha larga, ou exerceu unha larga actividade en xornais e revistas, por exemplo, colaborando regularmente no Xornal das Letras, Artes e Ideas, e foi tamén unha figura que se implicou directamente na defesa acérrima da adopción do Acordo Ortográfico de 1990 en Portugal. Entre outros títulos, foi comendador da Orden de Isabel a Católica de España, foi tamén comendador da Orde Militar de Santiago da Espada e ten tamén sido distinguido con premios como o Premio Eduardo Lorenzo, atribuído a partir dunha parcería entre a Universidade de Coimbra e a Universidade de Salamanca, e entón será un placer, con certeza, escutar o profesor Carlos Reis. Cando quiser. Muito obrigado, bom dia. Devo começar, não por protocolo, mas por educação, com as referências usuais de agradecimento. Quando o meu colega Carlos Quiroga me convidou para estar aqui, uma das razões que apresentei foi rever os amigos galegos, que é um excelente motivo para vir à Galiza, entre outros. A minha vinda à Galiza hoje é um pouco, e a Santiago, um pouco de jogador de futebol. Cheguei ontem à noite, falo agora e por volta das 5 horas já tenho que partir. Peço desculpa desde já às pessoas que não poderei ouvir, mas amanhã tenho de viajar cedo para Lisboa e, portanto, convém-me fazer uma escala técnica em Coimbra esta noite. Mais ou mais com o temporal que temos tido em Portugal. Eu tenho uma grande admiração e tive uma excelente relação pessoal com o homenageado. deste colóquio com o professor Malaca Casteleiro, que foi, como já aqui foi dito, um grande impulsionador de um acordo ortográfico que gerou a controvérsia que nós sabemos. O professor Malaca Casteleiro foi talvez a pessoa mais insultada por causa do acordo ortográfico. Eu também fui bastante insultado, mas ele foi mais do que eu. Para mim, hoje é uma questão resolvida, devo dizer. Quando ainda me perguntam sobre o novo acordo ortográfico, que já tem mais de 30 anos, eu digo que para mim está resolvido. Com os ajustamentos que um dia serão feitos, evidentemente, porque senão a língua estava cristalizada. Mas para mim é uma questão resolvida. Também guardo uma memória pontual, mas viva, do professor Carvalho Calero, porque eu estava a tentar recuperar, mas está tão lá para trás que até fico um pouco melancólico, tentar acertar em que ano é que o vi. Na minha faculdade, num pequeno seminário que ele organizou, estava com o Constantino Garcia, deve ter sido no final dos anos 70, quando em Portugal ainda estávamos a aprender a democracia. E, já que estamos em matéria de galegos ilustres e com uma relação forte com Portugal, não posso deixar de evocar o meu mestre, Ernesto Guerra da Cal, que foi, sob todos os pontos de vista, meu mentor e alguém a quem eu devo o impulso para o que tem sido o projeto, enfim, científico da minha vida, felizmente já com uma luz ao fundo do túnel, e que é a edição crítica das obras de Guerra da Cal. Foi ele que me disse, você tem que fazer, e quando o Guerra da Cal falava assim era preciso fazer mesmo, não é? Mas é uma pessoa, de facto, quem eu guardo uma memória muito grata. Eu venho aqui falar de política de língua, que é um tema que me tem ocupado algumas vezes nos últimos anos. Venho falar de política de língua numa atitude que não é propriamente de ceticismo, mas que já é de algum desencanto, porque os anos passam e as coisas ficam na mesma, mas é a reflexão honesta que eu tenho para vos trazer e que trago aqui em função de dois sentidos articulados. O primeiro sentido é o de uma aproximação cautelosa, uma aproximação prospectiva, com alguma prudência relativamente às minhas convicções sobre política de língua. Por isso, neste momento, vou limitar-me a reflexões em torno da política de língua, sem ambição de tentar resolver um problema que é verdadeiramente a quadratura de um círculo recheado de contradições. É assim que eu o vejo. Segundo sentido, que é o da abordagem prospectiva, isto é, interessa-me mais olhar para o futuro. E tendo em conta coisas que as forças atuantes no chamado espaço da lusofonia há muito tempo vêm adiando. De acordo com alguém que também refletiu sobre estas questões, com quem eu não estou inteiramente de acordo, mas que em alguns aspectos acompanho, de acordo com o que Vítor Aguiar e Silva lembrou num ensaio de 2008, a afirmação histórica, institucional de uma língua resulta inevitavelmente de decisões políticas. Foi assim que no século XVI, com Dom Manuel I, e mais tarde no século XVIII com o Marquês de Pombal, ao interditar no Brasil a comunicação na língua geral em favor do português. Se isso foi efetivo ou não, não importa agora, há quem diga que não, há quem diga que sim, mas esses eram esses tempos, noto eu, os tempos do Império, que eram aqueles em que a proibição e a repressão eram dominantes. Com o seu desaparecimento e em momento pós-colonial, a língua conhece naturalmente fortes dinâmicas de transformação. Diz Aguiar e Silva, as sociedades e as culturas muito heterogéneas em que atualmente se fala e escreve a língua portuguesa tendem a criar uma língua de miscigenação, uma língua crioulizada na acessão semiótica do termo. Se aquelas dinâmicas existem, isso parece-me inquestionável, já os termos miscigenação e crioulizado ou crioulização parecem-me discutíveis, porque evocam fenómenos como a colonização e a escravatura, em que aqueles processos se manifestaram. Isso não impede que seja preservada a unidade profunda da língua portuguesa, eu prefiro sempre dizer unidade relativa da língua portuguesa, de modo que a diversidade das falas e das normas não afeta ou frature a unidade, insisto, unidade relativa do sistema linguístico. Estive a citar de novo o professor Aguiar e Silva, mas os insertos são meus. Essa unidade não é incompatível, mesmo sendo relativa, com instrumentos de regulação, que é um conceito que deve ser enquadrado pela pedagogia da tolerância. E tolerância foi uma coisa que faltou, tem faltado muito na querela sobre o acordo ortográfico, só superada em Portugal por um, vindo de muitas pessoas, devastador preconceito. Não vou agora por aí. É no sentido da relativização e do equilíbrio que deve operar a política de língua. Uma política que se orienta também num outro sentido que é correlato, o sentido da internacionalização. Embora seja conhecida em Portugal a limitação do crónico subfinanciamento da internacionalização. Ao que se junta a dificuldade de afirmação de entidades como o Instituto Internacional da Língua Portuguesa. E eu poderia acrescentar, ao que se juntam também as oscilações, as derivas, os movimentos de vai e vem, as inconsistências, muitas vezes, do Instituto Camões. Daqui à desilusão vai um passo que é fácil de dar, ajudado por não poucas falácias que têm inviabilizado uma política de língua consequente. Nas últimas 3 décadas, que conste que, estando em Santiago, e no contexto em que me encontro, eu falo naturalmente do ponto de vista da minha vivência portuguesa deste assunto, não ignorando, evidentemente, as outras componentes que ele implica. Ou seja, e fazendo as contas, desde a constituição da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, que é quando estas questões se levantam com maior premência, essa que neste e noutros aspectos tanto prometeu. Para bem representar aquilo em que temos falhado e o muito que falta conseguir, destaco algumas ideias que recupero para este efeito. Recupero-as daquilo que foi proposto por um grupo de trabalho que há cerca de 15 anos coordenei, por encargo do governo português, buscando estabelecer fundamentos e propostas para uma política de internacionalização da língua portuguesa. Esse trabalho, que durou 6 meses a um ano, deu lugar a um grosso relatório que teve o destino que têm estes relatórios normalmente em Portugal. Foi diretamente para uma gaveta de onde nunca mais saiu. Pelo menos está a salvo das intempéries. Essas propostas assentavam em postulados consensuais. O da relativa coesão de um idioma compartilhado por vários países e povos, cuja diversidade deve ser respeitada. O da necessidade de solidariedade estratégica entre esses países, em benefício de um idioma com vigor internacional. O da abertura e acolhimento de áreas linguísticas diassistémicas, alicerçadas em antigas e muito fortes as afinidades geoculturais, como esta em que nos encontramos. E o da afirmação da língua como poder transnacional que dinamiza outros poderes que não apenas o linguístico. Já foi dito muitas vezes, o potencial do português como língua de projeção internacional é considerável, mas ainda não foi confirmado. Pelo idioma identificamo-nos e identificamos os outros. Estabelecemos laços de afeto e correntes de solidariedade. Mais, pelo idioma e pela cultura que ele modela, vai-se longe. E abre-se caminho a projetos de desenvolvimento económico e a investimentos no exterior. E ainda, no que diz respeito à língua portuguesa, aquele potencial ampliou-se desde que passaram a ser 8 os países em que o português é a língua oficial, embora, em alguns casos, não de forma exclusiva. Digo 8 países porque deixo de lado a falácia que pretende que o português é a língua oficial na Guiné Equatorial. O potencial internacional do português é o lado brilhante de um astro que tem, contudo, uma face oculta. Olhados em conjunto, os 8 países de língua oficial portuguesa revelam assimetrias e descontinuidades que condicionam uma política de língua consequente. As assimetrias. Entre os 8 está um país chamado Portugal, onde a língua não raras vezes é vista como património de que os portugueses são proprietários. Um outro país, chamado Brasil, tem uma dimensão geográfica e demográfica cuja relevância política, económica, científica e tecnológica à escala mundial e nos nossos dias é imparável. Para além destes, outros países do mundo da lusofonia enfrentam ainda problemas de desenvolvimento que comprometem a consolidação do português nos seus espaços internos. A par disto, algumas descontinuidades. Os vários continentes por onde se espalham os países de língua oficial portuguesa levam à disseminação do idioma. Essa disseminação tem um custo associado. As distâncias a superar quando estão em causa projetos de cooperação também no plano linguístico. Para que fique claro, quando me refiro à política de língua, falo sobretudo de um processo de internacionalização que confirma o potencial de afirmação do idioma à mesma escala de outros, assim chamados, idiomas de cultura. A noção de internacionalização da língua portuguesa reporta-se então a um processo eminentemente político de afirmação, de consolidação e de diversificação funcional da língua na cena internacional, enquanto idioma utilizado em países estrangeiros e não lusófonos, em funções culturais e académicas, mas também noutras utilizações que podem reforçar o prestígio de uma grande língua de cultura, na ciência, na internet, na tradução e na interpretação, nos negócios, etc. Os desafios que estas utilizações agora enfrentam, quando a inteligência artificial promete, outra vez, um admirável mundo novo, são consideráveis, mas ficam fora desta minha análise. A internacionalização convoca, para além dos agentes políticos que os Estados definem para esse efeito, muitos outros atores e opções, exigindo que se reconheça o seguinte: não faz sentido uma internacionalização da língua que abandone ou ignore a congénita articulação do idioma com as culturas que ele plasma e com as literaturas que informa. Desqualificar as virtudes pedagógicas e de captação de públicos que são próprias da conjugação da língua com a cultura é um erro capital, decorrente de uma visão limitadamente técnica do ensino da língua. Sejam quais forem as razões financeiras, metodológicas ou até da ordem da ignorância, que expliquem aquela visão, ela deve ser claramente rejeitada. Antes de me debruçar sobre prioridades estratégicas para uma política de língua, comentarei brevemente uma contradição persistente que muitas vezes condiciona a nossa relação com o idioma. E está aqui, em grande parte, aquilo a que chamei quadratura do círculo para resolver este problema. A nossa relação com o idioma, dizia eu, como património coletivo de vários países e nações e também de específicos contextos sociolinguísticos, como, por exemplo, as diásporas. Essa contradição estabelece pela tensão entre duas tendências antagónicas. Por um lado, acentuamos o significado de um uso do idioma, que é um uso regido pela criatividade individual e pela propensão para introduzirmos elementos de inovação e de diversificação, sobretudo naquilo que diz respeito ao léxico, mas também no que toca às articulações fonológicas, Ou à pronúncia, para nos entendermos. No polo oposto está o júbilo com que proclamamos o português como fator de agregação do mundo chamado lusófono. Agregação atestada pela existência de bem mais de 200 milhões de falantes. Trata-se, evidentemente, de um número impreciso, mas sempre repetido com alguma ligeireza. Eu poderia traduzir esta polaridade, quase este antagonismo, numa espécie de provérbio português, que tem certamente o seu eco também na ruralidade da Galiza e que é: queremos sol na eira e chuva no nabal. Também se diz na Galiza alguma coisa disto. Queremos duas coisas do melhor mundo, dois mundos, que às vezes são difíceis de compatibilizar. Infelizmente, esquece muitas vezes o que é óbvio. Naqueles muitos milhões entram, lamentavelmente, massas populacionais ainda afetadas por níveis de desenvolvimento económico, social e educativo muito precários. O mapa colorido do Índice de Desenvolvimento Humano não engana. E as carências que nele são descritas refletem-se inevitavelmente na situação sociolinguística das populações mencionadas. E daqui não passo as especificações, não vou mostrar o mapa, porque esta matéria é melindrosa e, em boa parte, uma herança portuguesa. Lembro apenas o que é sabido. Em vários países da chamada lusofonia, o número efetivo de falantes nativos do português obriga a relativizar os tais 200 e algo milhões que muitos exibem, às vezes demagogicamente, e para aliviar a má consciência, como vigoroso trunfo demográfico. Para não parecer pessimista, deixo de lado estes condicionamentos, mas não os esqueço, e aceito que a magnitude do universo da língua portuguesa dá que pensar. Essa magnitude configura-se a partir de um património linguístico comum, cuja unidade é discutível, como de resto sempre acontece em circunstâncias históricas semelhantes. E parece inegável que, num mundo globalizado como o nosso, a consolidação de grandes blocos geolinguísticos não deve ser descuidada por quem esquece o seguinte: aqueles blocos, um deles é o português, não dispensam a salvaguarda de singularidades e diversidades, mesmo no seu interior. Pensa em domínios que estão para além da língua, na literatura, nas artes performativas, nas práticas culturais não verbais, nos negócios, na diplomacia, na ciência, etc. Que é como quem diz, há idiomas cuja afirmação e alcance, se é que não sobrevivência a prazo, dependem de opções estratégicas que ajudem a contrariar o poder hegemonómico de duas ou três línguas com dimensão efetiva ou tendencialmente global. A configuração e o desenvolvimento de uma política de língua exploram oportunidades de intervenção muito importantes. Essas oportunidades abrem o caminho para que o português seja uma grande língua de circulação internacional, conforme é sugerido pelos indicadores demográficos. Mas eles não bastam. Para além deles, só uma ponderada política de internacionalização da língua pode confirmá-la como refinado idioma de conhecimento, de modulação de saberes e como veículo de diálogo intercultural. Um diálogo que sempre será, ou que sempre terá, como marco de referência, o respeito pela diferença e pela peculiaridade identitária do outro com quem se dialoga. Posto isto, e já aproximando-me do final, atrevo-me, uma vez mais, a enunciar um corpo de prioridades estratégicas que considero pertinentes. Resumo hoje em 5 princípios formulados de forma sintética. 1. O princípio da concertação, determinado pela necessidade de articular reforços e recursos entre muitos agentes dispersos. A concertação resolve-se no alargado quadro de interesses comuns dos diversos países de língua oficial portuguesa, com destaque para o Brasil, por razões demográficas e de relevo na cena internacional. Estou consciente, claro está, da dificuldade de tornar efetivo o princípio da concertação, quando são cada vez mais evidentes as pulsões desagregadoras, com legitimidade pós-colonial e sociolinguística, mas também não raras vezes, Com pendor exclusivista, ressentido e até, como se dizia no século XIX, nativista. 2. O princípio da racionalização, designadamente em termos instrumentais. Entende por racionalização instrumental o redimensionamento ou a reestruturação de entidades que intervém na internacionalização da língua, evitando-se redundâncias e dispersões pela via da concentração, da refundação ou da transferência de competências. 3. O princípio da legitimação, traduzido em medidas cujo propósito é conferir credibilidade à afirmação internacional da língua e da cultura, com especial incidência no ensino no estrangeiro. As ações de promoção, de difusão e de ensino devem ser legitimadas por procedimentos de avaliação, de validação e de certificação. 4. O princípio da formação, sobretudo no tocante ao pessoal docente ou equiparado. O ensino do português como língua estrangeira e no estrangeiro demanda preparação adequada. Em muitos aspectos, ela é distinta da formação de professores de português como língua materna e para a docência em Portugal. 5. E último, o princípio da modernização, com reforço daquilo que tem sido reconhecido e, em alguns casos, feito nos últimos anos, renovar a imagem de Portugal e da cultura portuguesa no estrangeiro. O português, enquanto idioma de cultura, deve estar cada vez mais associado ao Portugal do presente, esbatendo as imagens do Portugal antigo, rural e folclórico. Uma modernização que, contudo, não se reduz à provinciana designação do mais planetário dos atletas portugueses como herói modelo. Foi o que há pouco tempo ouvimos do primeiro-ministro de Portugal. Termino recorrendo de novo ao que é óbvio. Quer dizer, o diagnóstico está feito e, de um modo geral, não é difícil postular prioridades como estas que aliei ou outras. Difícil é o resto. Passar à prática e ir além da preguiçosa, errónea e repetida citação mal atribuída a Fernando Pessoa e que diz que a minha pátria é a língua portuguesa. Já não tenho paciência para ouvir isto. O que nos falta então para que a política de língua que não temos seja mais do que um conjunto de lugares comuns? Três coisas, pelo menos. Uma, financiamento que adequado e continuadamente corresponda às exigências de um desígnio transnacional. Outra, conjugação de esforços e divisões estratégicas no âmbito dos países de língua oficial portuguesa, com reconhecimento das suas diferenças e das suas assimetrias. Terceira, vontade política que, ainda além das contingências do momento, das constrições administrativas e dos deslumbramentos da tecnologia, perceba isto, que uma política de língua é uma coletiva afirmação identitária, inspirada no passado e justificada pelo futuro. Tudo isto com tolerância, com atitude pragmática, sem fundamentalismo e com aceitação de singularidades que não se sobreponham a uma causa que é comum. Muito obrigado pela vossa atenção. Profesor Carlos Reis, por estas importantes reflexións en torno da política da lingua portuguesa e o destaque dos cinco principios que acaba de enumerar. E apresento agora ao profesor catedrático Xosé Luís Rodríguez. Repítome co que dixe no inicio, mas é unha honra e un placer, non podo outra vez deixar de reiteralo. El é o grande mestre da filoloxía portuguesa na Universidade de Santiago de Compostela, é o formador de todos ou de case todos nós, e el vai falar nesta ocasión de galeguismos. Creo que, como xa tiña comentado o profesor Carlos Quiroga, presidente da Cátedra de Estudos Carballo Calero. É un especialista en lingua, literatura portuguesa. El comezou a leccionar na Universidade de Santiago lingua española, concretamente historia da lingua española. E despois foi leccionando outras disciplinas no ámbito dos estudos galego-portugueses, sobre todo lingüísticos, mas non só. Entre as súas principais liñas de investigación están os estudos no campo filolóxico medieval, cito apenas algúns artigos, castellanismos no galego portugués de Afonso X Sabio, por exemplo, ou o eco de Don Dinís na literatura posterior. Gosto de citar este porque é un traballo de referencia para min, o que recorro moito habitualmente. A muller nos cancioneiros, notas para un antirretrato descortés, ten tamén estudos sobre a época de 500. Antes esquecín citar tamén unha obra de referencia, así como citaba os estudos de Eça Queirós no caso do profesor Carlos Reis, no caso do profesor Xosé Luis Rodríguez, o cancioneiro de Xoán Airas de Santiago, pois constituí tamén un estudo de referencia para calquera estudioso da lírica medieval galego-portuguesa. Mas para alén da Idade Media é tamén estudioso da época de 500. Citemos, por exemplo, minorías religiosas e étnicas no Cancioneiro Xeral de García de Resende, as formas verbais contratas de P5 no Cancioneiro Xeral de García de Resende, en fin, os castellanismos na óptica dos lingüistas portugueses de 500. Ocupouse tamén das relacións, sobre todo lingüísticas, galego-portuguesas, só para citar algún traballo, xa que agora vai falar de galeguismos, pois lembro o título de Cualquera, quen quera, se quera, galeguismos, ou reflexións sobre o ensino do portugués para galegofalantes, ou a Galiza, unha lusofonía na fronteira, en fin, e podería continuar a citar e a citar, mas obviamente teño que deixarlle a ela a palabra. Sí. Bon día. Bon día. Sí, creo que sí. Moito bon día. Cando estou nun acto como este, teño inmediatamente dous sentimentos. Primeiramente, unha grande satisfacción por me encontrar entre amigos, con xente coñecida, con xente admirada, que há moito non vía, que o que acontece neste momento, e aproveito para cumprimentarlos, así como o resto do público que está presente. E, por outra parte, unha sensación de responsabilidade, de non defraudar totalmente a xente que nos está a ouvir. E claro, en algunhas circunstancias é máis fácil responder a este desafío que noutras. Por exemplo, neste caso, eu hai aproximadamente 20 días que me inteirei da data deste encontro e que o profesor Carlos Quiroga me dixo imperativamente que tía que preparar algo para agora. Entón, depois de unha noite un pouco axitada, eu dei un título tan breve como este, Galeguismos, porque non quería precisar máis, porque só sabía de onde partir, mas non sabía onde ia chegar. Entón, ese é o que explica un pouco este título tan breve, tan esquemático, non? Por outra parte, como acabamos de ouvir por parte da profesora Isabel Morán, que me chamou especialista non sei cuantas cousas, eu non me considero especialista en nada. Sou, en todo caso, un tanto generalista de algúns temas. De historia da lingua, por exemplo, de historia da literatura antiga, tanto generalista, non especialista. E, por outra parte, xa teño os meus bons anos, xa estou quase perto da casa dos 80, e a esta altura, cando un xa vai facéndose vello, digámoslo así, se non está xa, pois há dúas posibilidades por parte dos vellos. Ou que digamos parvadas, que sexamos parvos, ou que sexamos demasiado intelixentes. Como no meu caso non é o segundo, pido xa de entrada disculpas polas seguramente cousas inadecuadas ou formulacións que poda facer que non sexan mínimamente sensatas. Bon, comezo entón. Afinal, sempre teño un problema que nunca me chega o tempo. E, en consecuencia, vou ler trozos do meu texto e outras veces vou resumir rapidamente para tentar axustarme máis ou menos ao tempo preparado. Non? Vou ler todo isto, evidentemente estou na miña casa, estou en Santiago, na Galiza, eu sou galego falante de lingua materna e vou ler na miña fonética galega e no meu galego cuidado. A escrita é totalmente unificada coa portuguesa, polo menos cuanto a miña información me permite facer. O Dicionario da Lingua Portuguesa Contemporánea da Academia das Ciencias de Lisboa, coordenado polo profesor doutor João Malaca Casteleiro, a quen é dedicado este modesto seminario, no seu volume segundo inclui diversas entradas sobre a base erudita galaico, galaico-duriense, galaico-portugués e sobre o popular galego, galegada, galeguice, galego-portugués, independizando a función sustantiva da adxectiva con verbetes independentes, como é habitual no dicionario. Para alén de outras significacións que darían tamén para outra comunicación, quisemos prestar atención para o dito sob galego 3, lingua románica falada na Galiza, rexión do noroeste de España, acompañada do exemplo: "Cando ouvir falar en galego, pareceulle estar a ouvir un portugués do norte do país". Exemplo se callar propositado, que precisa un pouco máis a incolora definición, pois con efeito é galego de todos os pontos de vista e tamén portugués. A inserción do composto galego-portugués da terceira acepción, que di respecto ao galego-portugués, lingua común falada na Idade Media neses territorios, é similar á dada en galaico-portugués, lingua de orixe latina, falada na faixa occidental da Península Ibérica durante a Idade Media e de cuxa evolución histórica resultou por un lado o portugués moderno e por outro o galego. En resumo, o Dicionario da Lingua Portuguesa Contemporánea restrinxe o alcance da unidade lingüística á época medieval. Esa sí, parece que indiscutível. E con moito insinúase, por medio do exemplo citado, a grande proximidade entre galego e portugués norteño. No entanto, nos últimos 50 anos, en especial, diversos autores a norte e sur do río Miño, así como entidades, colectivos varios, defenderon a permanencia até hoxe da unidade esencial desa lingua, aserción cada vez máis indiscutida. Manuel Rodríguez Lapa, xa en 1933, na súa célebre conferencia "Política do idioma e as universidades", e depois en numerosos textos, ou Luis Felipe Lila e Sintra, para alén do homenaxeado que aquí preside este seminario, por citar só estes nomes lusitanos, así como por parte galega, entre moitos, o saudoso Ernesto Guerra Racal e Ricardo Carballo Calero, patrono da cátedra que acolle este acto, a propia Academia Galega de Lingua Portuguesa, a Asociación Galega da Lingua, en fin, un libro recente de 2025 do profesor Xosé Ramón Freixeiro Mato, catedrático da Universidade da Coruña, con título ben significativo, "Separados por unha lingua común", sobre o retángulo atlántico galego-portugués, que figura na capa, dá información abundante sobre esta temática e ainda moito actual para os interesados. Non se esqueza, porén, que há dois discursos interrelacionados máis diferentes: o da unidade da lingua e o da unificación ortográfica galego-portuguesa. O primeiro cada vez máis admitido, en cuanto o segundo fica adiado por parte de moitos para un futuro impreciso, se callar ás calendas grecas. É o discurso das boas intencións. Outros nem a contemplan, invocando motivos pedagóxicos consistentes en evitar discrepancias na escola coa ortografía do castellano. Non vou citar prácticamente notas de rodapé, porque levaría moito lonxe, mas algunha, sí, como esta do profesor Carballo Calero, que de alguma forma nos está presidindo neste momento, que responde a este pretenso argumento da seguinte maneira: "Mais se por este motivo se me di que adoptemos a ortografía castellana para o galego, por non romper, evidentemente, a facilidade que supón para o alumno utilizar coa mesma ortografía dúas linguas, arguirei que por ese camiño mellor é que non estudemos galego e aceitemos a ortografía castellana e a morfoloxía castellana e a fonética castellana e a sintaxe castellana e o castellano en xeral. Evidentemente, será moito máis sinxelo." A que poño como apostila, ter en conta a situación no ensino como ponto de partida é de bon senso. Mas continuar a manter o galego como horizonte de futuro sob a égide protectora do castellano parécenos simplemente suicida. Lembra a fábula da raposa e a galiña. A afirmación da unidade lingüística non implica naturalmente a inexistencia de particularismos a todos os níveis, neste caso lexicais, que caracterizan todas as linguas vivas, a variación inherente a todas elas. Entre nós tamén, lóxicamente. Ninguén nega a súa existencia, nen a conveniencia de conservar ese patrimonio lexical que enriquece todos os utentes da lingua. O propio Carballo Calero foi taxativo a respeito diso. Preguntado pola questón, nun libro da conversa respondeu: "Eu continuo crendo que no léxico non hai necesidade de utilizar termos usuais no portugués normativo cando existen termos consolidados dentro da nosa área galega. Iso non significa que se rexeiten como posíveis formas alternativas. Especialmente", di, "nas circunstancias presentes, sempre que eses termos sexan auténticamente galegos e estexan abonados históricamente." E outra vez: "Non nego a ninguén o direito a utilizar termos que estexan vivos en Portugal, porque son galegos ao ser portugueses, xa que o portugués é galego", e a que nós poderíamos completar: "E o galego é portugués", o que evidentemente sentiría o profesor. E continúa: "Mas se temos entre nós en vixencia activa outros termos, estes, por razón de solidaridade co pobo, cos falantes espontáneos, sempre que sexan auténticos, creo que deben ser preferidos a aqueles que nos proporcionan outras formas como portugués oficial do mesmo sistema." Non se pode ser máis claro nen máis preciso. Manter a voz do pobo, sempre que sexa lexítima, sen renunciar a ouvir a voz da familia lingüística a que pertencemos. Naturalmente, en todos estes termos, por máis autenticidade que teñan, se poderán promover. Tan só os máis xerais. Há anos, por exemplo, que se aplica na Galiza para a xestación da lingua culta, da lingua común, o principio de apoiar entre as variantes concorrentes as idénticas ou máis próximas ás luso-brasileiras. Principio este, porén, con desigual seguimento e, de modo xeral, pouco rentabilizado. A lingua natural de Galiza, minorizada cada vez máis na súa propia terra, é, de outro ponto de vista, unha lingua internacional e pluricontinental, das poucas que ombrean neste sentido con o aparentemente imprescindible inglés. Rodríguez Lapa, paladino do discurso da unidade, chegou até a afirmar que o galego de hoxe, do ano 1970 e tal, que o galego de hoxe dispón de recursos que o portugués non coñece ou xacen ignorados na Galicia da Camiño. Tesouro, sobre as súas palabras, con que soube xenialmente formar o seu idioma poético. Tratarse-ía, do seu punto de vista, perdíme, do seu punto de vista de termos arcaicos, de vocabulario do mundo rural e da xente do mar, así como de expresións de desexo, de afecto e melancolía. E simplifica no total con unha trintena de termos, 33 exactamente. O ano que publicou o célebre artigo en que reclama precisamente a unidade ortográfica galego-luso-brasileira, que destaca como realizacións subxetivas de índole sobre todo estética. Na realidade, dentro dos arcaísmos citados, só son correntíos a metade. Fame, axiña, e con fortes restriccións xeográficas e semánticas, choer, fechar. Do restante vocabulario deducido con entusiasmo por Rodríguez Lapa, moitas desas formas son moito minoritarias propia Galiza. Vou saltar os exemplos, senón non dou avanzado. E con fortes restriccións xeográficas e semánticas, por exemplo, lonxano, que lle parece un grande achado, cando é unha forma claramente decalcada ao español lejano. Ou son comuns co norte de Portugal, por exemplo, como xa indicou Lapa, é o caso de ceibar, foula, maino, dondo. Todas estas formas están no dicionario de Cando Figueiredo, coa indicación exactamente da zona do norte de Portugal en que se manteñen vivas. Mas tal indicación será tamén extensível a outras moitas. Até a nai, diz Rodríguez Lapa. Terra nai traduce o profundo apego do home á terra que lle deu o ser. Mas eu podería asegurar que para min terra mai, que é a miña forma natural, pois mai continúa a ser válida pelo menos na metade de Galiza, pode ter esas mesmas connotacións que non me transmite terra nai, ou non me as transmite da mesma forma. Pois ben, até nai surxe sob a forma naia como termo de xiria no dicionario de Cándido Figueiredo con a significación de mai. Até aí penetrou esta, digamos, deformación de nai. Tamén non se pode ignorar, non se pode asegurar que estes termos pertencen ao vocabulario común. Poucas desas formas entrarían no léxico fundamental do idioma de Galiza. Nótese, por exemplo, como unha obra como o Glosario de Voces Galegas de hoxe, Do profesor Constantino García, de 1985, que recolle vocablos da exploración de 45 puntos da xeografía galega, non inclúe arcaísmos reais como a, belido, ren, sa, algún caso isolado de frol, nin documenta froalla, lonxano, rosel, arela, soermiño, que son palabras citadas por Rodríguez Lapa. Nin sequera o substantivo de bezo, aínda que si o verbo de bezar, de becer, nin salaio, si o verbo salallar. Rodríguez Lapa é, así, na súa visión universalizante da nosa lingua, o primeiro autor que alude implícitamente entre nós ao conceito de galeguismos. Esas formas tan prezadas por ele se callar en exceso. Non esquezamos que o seu texto foi inicialmente unha conferencia proferida no ano 71 e editada na revista Libros, da revista de Coimbra Biblos, de 1975. Antes, nesa altura, publicou tamén un famoso artigo, A recuperación literaria do galego, dada primeiramente a lume en Coloquio Letras e depois na revista Viguesa Grial, e levantou unha grande polémica, en certo modo aínda viva. Un autor de cá considerou contradictorio o espírito que presidiu ambos os traballos, vendo respectivamente como antagónicos de encomio e de depreciación do idioma de Galiza. A noso ver, e o segundo destes traballos, o da recuperación literaria do galego, volta a tracer a baila a antiga proposta de Lapa respeitante a unificación ortográfica e non só galego-portuguesa e galego-luso-brasileira, que para nada colide coa súa visión do aprezo do material lingüístico da Galiza, material da casa común, afinal. Ese aprezo pelo vocabulario poético galego só mostra a abertura do grande filólogo en relación á variación das subáreas ou ramos que compoñen o mundo lingüístico galego-portugués. Para ele, a galega, a portuguesa e a brasileira. Se ben que se mostre tamén aberto para a africana ou africanas que nesa altura xa se lubrigaban no horizonte. Ni a teoría e na práctica moitas veces utilizou termos galegos na súa elegante prosa con vista a divulgalos por todo o espazo lingüístico común. Mais aínda, na súa estilística de lingua portuguesa, primeira edición do ano 1945, ilustra os aspectos teóricos ali expostos con exemplos galegos, xunto con exemplos lusitanos ou brasileiros, en coherencia co seu pensamento lingüístico. Dos 33 termos evocados por Lapa, hai galeguismos de ámbito xeral, máis ou menos xeral, como exiña, brétema, enxebre, estrar, fame, lóstrego, e outros moito máis raros. E tamén vocábulos moitos que ultrapasan a fronteira política entre Galicia e Portugal, como ceibar, dondo, foula, maino, etc. Que poderíamos denominar galeicismos ou galicismos, por se espallaren por vía de regra dentro do espazo da Galicia histórica con limites no mondego, como apuntaba o profesor Lapa. Quero indicar que podría chamarse galeguismos as palabras exclusivamente da Galiza e non documentadas en ninguna das formas de Portugal ou dos países de lingua portuguesa. E galaicismos aquelas formas que son prácticamente exclusivas da Galicia e do norte de Portugal. Que consta que moitas veces nos sorprende a constatación de un termo que consideramos propio dunha comarca rural de Galiza e encontramos no Algarve. Iso é moito frecuente cando andamos con textos dialectais ou textos da literatura popular, por exemplo, portuguesa. Se os dicionarios lusitanos, antes acababa con isto, se aos levantamentos dialectais se somase o estudo da lingua de escritores de sabor norteño, como Camilo Castelo Branco, Aquilino Ribeiro, Agustina Bessa Luís, entre outros, podría confirmarse e reformularse a coñecida sentenza de Xoán de Barros sobre o entre Douro e Miño, agora coa inclusión da Galiza, semente da lingua portuguesa, semente da lingua común. Se os dicionarios lusitanos incorporaron os galeguismos, como fixeron con os brasileirismos, angularismos, mozambicanismos, e os brasileiros o fixeron tamén, lóxicamente, con os lusitanismos, será de todo punto esperável que os galegos igualmente o façan. Verbrigacia, lanxe, sería para nós un lusitanismo. Autocarro podía ser tamén outro lusitanismo, porque as formas habituais entre nós, ou perfectamente documentadas, son merenda e ónibus. Inclusive, é claro, os galeguismos tipo semántico, como por exemplo o bico, que é moito frecuente, ou aperta, o adxetivo doado. Estou saltando moitísimas liñas porque me está asustando o pouco tempo que me resta e as cantidad de follas teño presentes. Teño aquí unha cita que me parece moi interesante do profesor Chaves de Melo, que di, nesta presada procura de galeguismos, ven á baila unhas palabras de un ilustre autor patricio, isto entre aspas, que o conceituado filólogo brasileiro Gaston Chaves de Melo, da lingua do Brasil, considera xudiciosas e certísimas. As seguintes, dicía Chaves de Melo: A medida que se van mellor coñecendo a lingua arcaica e os dialectos portugueses, diminui o número de brasileirismos. Perfeitamente aplicável a Galiza, cos galeguismos, especialmente se considerarmos como tais unicamente os inexistentes de algunhas das dimensións posíveis ao sul do Miño ou no mundo que o portugués criou. Vamos a ver como acelero. Quero indicar que habería que os lingüistas galegos que entrara por aquí deberían concordar unha política con respecto aos castellanismos que inzan o noso linguaxar cotidiano e que constitúe un auténtico cabalo de Troia que pode acabar cun idioma nestes pagos matriciais. O que non é todo fácil, pois para alén dunha importante coincidencia lexical xa a bobo, xa desde os inicios, entre a lingua occidental e a central da península, a presión desta última na Galiza foi durante séculos e aínda é enorme, de forma que há campos lexicais e semánticos prácticamente tomados polo castellano. A Galiza, ou mellor dicendo os seus lingüistas, terán que dicirse nese aspecto. En xeral, os lingüistas galegos apregoan a sustitución dos castellanismos na lingua cuidada, sobre todo escrita. Evitación máis teórica do que práctica, embora tanto nunha como noutra modalidade o grau de tolerancia para co castellanismo sexa moito variável. Sen esquecermos que por máis restritos que sexamos a respecto dos castellanismos, pois moitos dos existentes ficarán e moitos outros aínda han de vir, dúas liñas de actuación se nos ocorren para xa con vista a encarar o problema de un punto de vista algo realista. Un, aceitar os castellanismos habituais en Portugal e no Brasil, salvo que existan na Galiza as formas xenuínas aínda vivas. Verbigraza pena e non peña, repolo e non repollo, treito e non trecho, rinchar, rincho, preferible xa relinchar, relincho, tal vez empada, preferible sempre empanada. Embora se saiba que o uso é e será determinante para a súa permanencia ou exclusión, algúns dos castellanismos presentes en Portugal, ben poucos, porén, son especialmente, non sei como dicer, antipáticos. Verbigracia hediondo, fétido, fedorento, dito a galega, malcheirento, imundo. Dous, aceitar tamén algúns moito antigos, mesmo fonéticamente adaptados, verbigracia xastre, anexo, xastre co significado de alfaiate, anexo co significado ranzoso, lunar, sinal da pele, quiniela, lavadora, máquina de lavar, paletilla por espiñela ou arreo por sen interrupción. Cuántos? Sei lá. Por enquanto, tal vez. A cuestión é un de pór o limite. Quais os criterios? Como o noso colega indicou, non podemos devolver a Castela todo o seu léxico, todo o léxico que nos impinxiu. Non, nen é preciso, porque parte altísima dese léxico é coincidente con a nosa versión familiar consanguínea, quer dizer a lusitana do mesmo. Podemos, en todo caso, favorecer sempre, como xa foi indicado, a corrente de acoller o vocabulario que nos for preciso da vertente lingüística do sul do Miño, concomitante e nunca concorrente. É o máis idóneo lingüisticamente, é o máis sensato do ponto de vista política e lingüística. E será un proceso lento, moito lento, que esta xeración só poderá principiar se tiver tempo e vontade. Mas todo proceso ten un comezo. Aquí indicanse algúns campos onde se podería comenzar a traballar xa dunha forma sistemática. Por exemplo, a partir da norma oficial, procurar que se rexeitasen formas como dereito, veciño, enteiro, auga, tebra, fermoso, propio, preto, por perto, que son as norma oficial, en lugar das formas tipo que sei eu, pois, as correspondentes da lingua común, direito, viciño, inteiro, agua, treva, formoso, propio, perto. Concretamente, hai unha obra publicada polo profesor académico, profesor Antón Santamarina, sobre dicionario, dos dicionarios galegos. Todos estes termos, digamos, os da lingua, os que consideramos como da lingua común, están documentados en todos os dicionarios galegos e teñen tanta presenza ou máis como escollidos pola vía que decalca o castellano. O sea, que é unha escolla de rupturista puramente gratuita e sen base ninguna. O único vocábulo que, por certo, non documentan ou non inclúen é propio. E tamén rexeitar outras formas aparentemente cultas, como di a norma oficial, Por exemplo, tipo perfecto, concepto, aceptar, respecto, que son puros castellanismos. Cando as formas, digamos, galego-portuguesas, respeito, perfeito, conceito, aceitar, están nesa mesma obra máis documentadas aínda que as outras, que utilizadas por eles. Ben, iso nos levaría a... En fin, son aspectos complicados, mas sería bon por parte dos nosos parceiros na lingua a inclusión do conceito de galeguismos nos seus dicionarios. A palabra galeguismo non aparece no dicionario da Academia das Ciencias. Si aparecen os outros todos. Brasileirismos, africanismos, asiaticismos, mozambicanismos, non todos. Os guineensismos creo que aparecen, mas non aparecen santomesismos, por exemplo, ou outros menores. Caboverdianismos aparecen. Bueno. E aceitar a inclusión do conceito de galeguismo nos seus dicionarios, o que suporá o recoñecemento simbólico do galego como membro, e membro con títulos indiscutíveis, da común familia lingüística que nos vincula e dá forza no mundo de hoxe. E para ir findando esta longa conferencia, enfadoña e reflexión moitas veces, voltamos ao dicionario da Academia das Ciencias con esa mesma petición para que se abra decididamente os galeguismos en futuras edicións. Evidentemente, hai outras... Sei que teño 5 minutos, Isabel, falta que me apontes. Non estaba anotando iso. Vale, pues, estupendo, así vou tomar 10. Non, cinco está ben. Hai importantes precedentes, como, por exemplo, o opúsculo léxico de Galiza para ser integrado no vocabulario ortográfico común da lingua portuguesa, que ten algunhas, inicialmente 2009, que ten algunhas versións, onde aparecen vocábulos galegos coa esperanza de que no futuro se integren tamén nos dicionarios da lingua da lusofonía. É unha escolla que se presenta como provisoria e, a meu ver, apresada, mas tiña obxectivos basicamente con vista á ortografía, non ao aspecto léxico. E faría unha grande injusticia se non me referise a un brillante lexicógrafo galego, entre outros moitos títulos que xa citei de pasaxe, e novamente retomo con un pouco máis de amplidón, sempre insuficiente, no entanto, para dar conta da súa obra. Profesor titular da Universidade de Vigo, que teño a honra de ter aquí ao meu lado o profesor Carlos Garrido, hoxe felizmente entre nós aquí. En moitas das súas obras trata de descrever o que chama padrón lexical galego, padrón lexical portugués, tamén padrón, en menor medida, padrón lexical brasileiro. Unha obra de referencia, un modelo lexical galego, ten unha segunda edición de 2024, onde se inclúen cuatro vocabularios, dous ou dois ditos principais, os respectivos padróns lexicais de Galicia e de Portugal, cunhas equivalencias entre eles, e outros dous, un dialectal de Galiza e outro un vocabulario de diferencialismos espurios. Un mérito incuestionável do autor é que se atreve a proclamar na Galiza o que é dialectal e o que pertence ao padrón, para alén de se posicionar frontalmente contra o castellanismo nas súas múltiples facetas, nos seus variados disfarces, pos-sustitución, pos-supletivismo, pos-reforzo, etc., levantando unha proposta integral, un sistema completo para a padronización do léxico entre nós, que poderá orixinar lóxicamente discrepancias puntuais e até totais, mas de evidente coherencia e sólida base, norteadas pola indispensable coordenación lingüística galego-portuguesa, galego-luso-brasileira, principio orientador que asinala a estrategia máis natural, máis económica, máis eficaz e sociolingüísticamente máis vantaxosa para rexenerar na actualidade o léxico galego. É o que literalmente se na páxina 19 desta obra. Ten moitas obras, por exemplo, Léxico galego de degradación e rexeneración, onde, como se ve, fai propostas rexeneradoras. Neste sentido, o seu libro máis recente, Farpas e lampexos rexeneradores, artigos de análise e intervención contra a degradación da lingua, unha compilación de artigos de xornal e xa suficientemente explícito no propio título da actitude combatente de Carlos Garrido no campo da nosa lexicografía, cuxos contributos ten de ser tidos moito en conta en prol de un futuro mellor, ou simplemente de futuro para este espacio primixenio da lingua que é Galiza, pois trátase moito probablemente do lingüista que hoxe ten a visión de conxunto máis completa, por abranxente, do campo lexical en todo o espazo lingüístico galego luso brasileiro. Contamos aínda, como é sabido, co Instituto da Lingua Galega, centro universitario de investigación que traballa, como indica o nome, no campo da nosa lingua de un punto de vista reduccionista, dado que se limita prácticamente ás cuatro provincias galegas. e que ten contribuído indubitablemente con obras importantes, sobre todo no campo da dialectoloxía e da lexicografía. Basta citar o Atlas Lingüístico Galego ou diversos dicionarios que inspiran un modelo lexical de galego culto demasiado condescendente, a meu ver, a noso ver, con o castellanismo imperante e, cando non, con propostas alleas ao mundo galego-portugués por veces arbitrarias e ou erráticas. Moitas das críticas a ese modelo enderezadas polo profesor Garrido parécenos inteiramente xustas. No entanto, o Instituto da Lingua Galega conta con abundantes medios, materiais e humanos, algúns mesmo excelentes, para facer bons traballos que sempre cabe esperar e das outras dúas universidades galegas tamén con lingüistas consolidados. A lista de galeguismos a considerar pela dicionarística luso-brasileira podría principiar pola análise con ollos luso-brasileiros do léxico fundamental de cá. Non existe aínda unha obra así intitulada ou non a coñecemos. Unha obra saída, por exemplo, do Instituto da Lingua Galega ou do seu círculo ou das outras universidades do país. Se fose debida prudencia nun proceso delicado como o noso para seleccionar as formas máis adecuadas e, se posible, procurando e privilexiando o consenso sobre a disensión, comprendérmolo íamos. E oxalá así sexa. Há xa, porén, precedentes importantes que van conducir máis cedo ou máis tarde a un léxico galego fundamental. Dos dois componentes básicos dunha tal obra, o léxico de frecuencias e o léxico de disponibilidade, limitámonos a exemplificar con un texto de 2007 de María Xesús Bugarín intitulado O galego fundamental dicionario de frecuencias, que nos parece sólido, e con outro de Belén López Meirama e María Alba de la Granja, igualmente valioso, Léxico disponível do galego. O primeiro deles asenta nun corpus tirado de diversos textos escritos, 65% e orais, 35%, con volta de 2 millóns de ocorrencias e referido ao derradeiro cuartel do século XX. Para ilustrar un pouco o tema que nos ocupa e tirar unhas rápidas conclusións da lista que ofrece dos 100 substantivos máis frecuentes, prácticas ortográficas aparte, só detectaríamos cuatro ou cinco galeguismos. Neno, punto, que é o castellanismo, aliás, persoa, nai. Dos 100 adxetivos con máis ocorrencias, dous ou tres, como bo, que se reparte a xeografía galega con bon, malo, que é outro castellanismo, doado, no sentido de fácil. Dentro dos 100 verbos con máis abonacións, unha media dúcia de galeguismos, se son galeguismos. Dicir, traer, vivir, caer, escribir, oír, sobre os quais temos escrito nós e outros autores con argumentos poderosos do propio profesor Carballo Calero, marcando a súa proveniencia da lingua central clarísima. Finalmente, dos 100 adverbios, son realmente palabras invariáveis, máis que adverbios, con máis recorrencias, surxe o maior número de hipotéticos galeguismos, por volta de 10. Entonces, que tampouco é un galeguismo, soamente, por soamente, sequera, que xa me teño referido, ata, por até, na máis, non máis, seica, por tal vez, parece que, disque, por seica, vela aquí, por eis, eis aquí, vela aí, eis aí, abondo, por abundantemente. Nas notas do rodapé danse máis explicacións sobre a hipotética galeguidade ou non destas formas. Obviamente, a frecuencia relativa de cada termo entre Galicia e Portugal e dentro de cada un destes espazos, por exemplo, será de certo variable en función de diversos parámetros. Mas o conxunto de formas é quasi idéntico. Con efeito, no total achamos 24 formas de entre 400, quer dicer, unha percentaxe de 6% de exclusivismos galaicos, o que aponta para unha profunda consanguinidade lingüística, como lle chamou o escritor galego Blanco Amor, galego-portuguesa. O traballo citado en segundo lugar, e xa acabo, insérese na metodoloxía do portorriqueño Humberto López Morales, ben contrastado no mundo hispánico. Entre nós foi aplicada primeiramente ao español falado na Galiza e depois ao galego, cuxo resultado é o texto do foco. Con abranxencia pangalaica, inscritos en 50 centros, 800 estudantes preuniversitarios inquiridos no ano académico 2008-2009, con 18 centros de interese e máis de 270.000 palabras recollidas, ofrecendo resultados sobre o dominio do léxico por parte de falantes xuvenís, como tamén dados de tipo sociolóxico relativo a eles, preséntase como obra moito útil pola información multímoda que dela se pode tirar. Pela súa extensión non podemos dar conta aquí deses dados. Só fixemos unha simples abordaxe ao apéndice 2, listaxe de lemas ordenados por frecuencia, este apéndice. Dentro dos 100 máis frecuentes, batemos cunha vintena de galeguismos, do tipo vaso, Co significado de copo, galeguismo semántico, coche, tamén co significado de carro, outro galeguismo semántico, pantalón, bolígrafo, calcetín, bombilla, gris, camiseta, marrón, servilleta, tren, fútbol, parchís, xerra, beixe, zume, en fin. Nun total, 20%, dos quais máis da metade son castellanismos. Outros non serían galeguismos para un brasileiro. Por exemplo, camiseta, gris, marrón, tren, non serían formas normais no Brasil. Ficando ao final reducidos a cinco ou seis termos, e percentaxes similares do dicionario de frecuencias de Bugarín. Novamente, e este último parágrafo breve, a identidade léxica galego-portuguesa é evidente, con atención tamén á introdución do castellano, sempre presente e in crescendo. Porén, salvo se se abriran as comportas da lingua aos castellanismos de todo tipo, a componente léxica galaica non mostra sinais de descomposición en razón ao todo galego-portugués, mantendo esa consanguinidade lingüística da cual falamos, que corresponde agora a nós todos mantermos e reforzarmos. A pesar dunha política lingüística na práctica moito pouco favorecedora da converxencia luso-galega, que achamos indispensable para a sobrevivencia da lingua neste noso recanto, unha política lingüística enormemente tolerante coa penetración pasada e odierna da lingua de Castela, lingua que envolve o galego por terra, mar e ar, salvo pola fronteira sul, o futuro aínda está aberto. A esperanza continúa a aguardar por nós. Moito obrigado. Pois agradecemos tamén as palabras do profesor Xosé Luís Rodríguez con esas importantes e necesarias reflexións tamén sobre política lingüística a partir de observacións rigorosas sobre cuestións lexicais na lusofonía e concretamente sobre os galeguismos cuxa palabra non existe nos dicionarios, tal como comprobou e expuxo, no da Academia das Ciencias de Lisboa. Ah, non sabemos nosotros. Ben, e pasamos agora á terceira intervención desta mesa. É a intervención do profesor Carlos Garrido, que é lexicólogo e profesor titular de tradución de textos científicos e técnicos na Universidade de Vigo, doutor en Bioloxía pola Universidade de Santiago de Compostela e licenciado en Tradución pola Universidade de Vigo. É coautor dunha monografía sobre a fauna ibérica de gastrópodes pulmonados nus, publicada polo CSIC, traductor científico do inglés e do alemán e autor, entre outras obras, do Manual de Galego Científico ou do Dicionario de Zooloxía e Sistemática dos Invertebrados, publicado pola Universidade de São Paulo. E, bon, para citar unha obra recente, pois, tradución comentada dos textos didácticos e divulgadores, un modelo orientativo para o traductor en formación, 2024 é que me figura aquí, mas sei que en 2025 publicou tamén outra obra sobre cuestións lexicais, non? Lexicais e insectos. E vainos falar, bon, o título efectivamente en contraste con os galeguismos é longo, denominacións vernáculas eruditas portuguesas de animais invertebrados, apostilas a propósito da recente conclusión do noso dicionario de zooloxía e zoonimia dos invertebrados. Ben, cando queira. Boa tarde. Agradezo as palabras introductorias da profesora Isabel Morán, ben como o cordial convite para estar hoxe aquí, que me fixeron a Academia Galega da Lingua Portuguesa e a Cátedra Carballo Calero a través do seu rexente, o profesor Carlos Quiroga. Vou falar sobre todo en pé para axilizar un pouco a miña exposición. De facto non trouxen un apoio, digamos, escrito. Xa teño de facto concluída a comunicación. Mas non a trouxen para a mesa, pensando en facer un pouco interactiva a exposición, apoiándome sobre todo na proxección de PowerPoint. Entón, por favor, se puderen proxectar o primeiro diapositivo, agradezo. Ben, antes de máis, bon, o título é un poquiño complicado porque inclui un termo que designa un grupo de zoónimos. Depois explicarei un pouco a grande diversidade de zoónimos ou denominacións de grupos de animais que existen. Antes de máis, quixera encetar esta intervención cunha dupla homenaxe na liña das persoas que me precederon no uso da palabra. Quero homenaxear públicamente a memoria do profesor Joan Malaca Casteleiro, que se notabilizou, como xa foi dito anteriormente, por unha promoción eficaz do acordo ortográfico da lingua portuguesa, e que para aqueles de nós que nos dedicamos á terminoloxía, pois é fundamental, porque entre outras virtudes, como aquí manifesto, favorece grandemente a cohesión terminolóxica entre as dúas marxes lusófonas do Atlántico, o que é fundamental. Tamén dedico este modesto traballo á memoria do profesor Ricardo Carballo Calero, epónimo da cátedra que aquí nos convoca, e que, polo que a zooloxía di respeito, ten algunha curiosa e erudita reflexión sobre a identidade e caracteres de algúns animais invertebrados. A ese respecto, non podemos esquecer a alcuña, o apelativo que por vía literaria cuñou e difundiu de Escorpio, naturalmente. Aquí temos, de facto, o deseño da capa dunha das edicións deste romance importante da literatura galega contemporánea, confrontado cun escorpión, o lacrau real. Dígase que aquí o deseñista, que foi bastante hábil, no entanto, se enganou no ponto máis punxente, e é que deseñou do aveso o acúleo. Na realidade, a parte cóncava sempre para diante. Carballo tamén, no último dos seus poemarios, Reticencias, do ano 90, o ano do seu falecimento, publica un poema, un suxestivo poema, que di o seguinte: Misterio da miñoca, que se a faz dous anacos, cada un vai a súa vía. Ou misterio da melfa, órgao, probablemente no sentido do organismo, de moitos seres ou ser de moitos órgaos. Ou misterio de ti, és unha deusa ou és morada de unha deusa. Ou misterio de min, son o soño de un deus ou un deus é o meu soño. Durante bastante tempo fiquei intrigado pola identidade do animal melfa. A palabra melfa é un dialectalismo rexistrado en algunhas zonas da costa galega e finalmente vin a descubrir o valor de melfa nunha recolla de léxico dialectal publicada de facto pola Universidade de Santiago, e entón vin a saber que a melfa é o que, mediante termo supradialectal, debemos chamar veleiro. O veleiro é un hidrozoario colonial que efectivamente consta de varios organismos ou varios órgaos, e dai a reflexión de Carballo Calero. Bon, vou entrar xa na materia central da miña comunicación, que consiste en a presentar aspectos salientes da nova versión do meu dicionario de terminoloxía zoolóxica. O antecedente inmediato desta nova versión, que aínda está inédita e para a cual estou a procura de editor, A versión, o antecedente inmediato foi un dicionario que publiquei no ano 2019 na Universidade de San Paulo, o Dicionario de Zooloxía Sistemática dos Invertebrados. Desde entón, eses 6 anos teños dedicado intensamente, de modo aturado, a ampliar o elenco de termos comprendidos na obra, especialmente o caso dos zoónimos. Aconteceu que cando traballaba na primeira versión do dicionario, o que finalmente viría a ser publicado pola EDUSP, eu non acreditaba na necesidade, non, ou polo menos non acreditaba na premencia da necesidade de o portugués dispor de moitos nomes vernáculos de especies de animais invertebrados, porque achaba que coa terminoloxía científica sería suficiente. Mas desde entón debo recoñecer que mudei de idea. As necesidades da comunicación científica extradisciplinar, e nomeadamente da divulgación científica, requeren que tamén o portugués e o español, que son dúas linguas europeas importantes, mas cun notável déficit no caso da zoonimia, requere que esas dúas linguas tamén dispoñan dun caudal xeneroso de denominacións vernáculas, que son, como acontece en linguas de cultura europeas, na súa maior parte son eruditas, quer dicer, até certo punto artificiais, criadas polos especialistas. Entón, boa parte, digamos, do acréscimo lexical desta nova versión do Dicionario de Zooloxía corresponde aos zoónimos vernáculos de carácter erudito. Como resumo cuantitativo, vemos aquí que a obra nesta nova versión consta de 173.000 termos nas cuatro linguas da obra, que son portugués, español, inglés e alemán, cerca de 31.200 verbetes, cerca de 3.000 verbetes corresponden, digamos, a zooloxía estrutural, digamos, e ecolóxica, e depois, cuanto aos zoónimos, ten probablemente o elenco máis rico, até xa compilado, de zoónimos vernáculos, tanto en portugués como en español. De facto, pois, computei que hai 28.200 verbetes encabezados por denominacións científicas coas correspondentes denominacións en maior ou menor número vernáculas portuguesas. Ben, a este respecto cumprirá explicarmos un pouco de que falamos cando falamos de zoónimos vernáculos ou denominacións vernáculas de grupos de animais, neste caso invertebrados. En bioloxía, e nomeadamente na sistemática biolóxica, distínguese, por un lado, as denominacións científicas, que corresponden a diversas categorías taxonómicas, como gastrópoda, noctuide ou testacela. Subliñei testacela para indicar que sempre debería surxir en tipo itálico porque se trata da denominación dun xénero, en cuanto que gastrópoda, por exemplo, noctuide é unha familia. Son diferentes as categorías a que poden corresponder. En paralelo coas denominacións científicas surxen nas diferentes linguas naturais denominacións paracientíficas, que surxen por unha pequena adaptación a partir das correspondentes denominacións científicas. De modo que a partir de gastrópoda temos en portugués gastrópodes, a partir de noctuide, noctuídeos, ou testacela, pois escrito en tipo redondo e con minúscula inicial como denominación paracientífica. E finalmente temos as denominacións vernáculas, que, como o termo esclarece, son propias e peculiares de cada lingua natural. Dentro das vernáculas podemos diferenciar as populares, as verdadeiramente populares, que fan parte do léxico patrimonial das linguas, por exemplo, caracol, escarabello, lesma de Cunchiña, tamén correspondentes a diferentes categorías, navalleira, que na Galiza pode chamarse navalleira, mas tamén é moito frecuente nécora, e que corresponde a un grupo de caranguexos decápodes, ou, por exemplo, sirí, que é o equivalente brasileiro de navalleira nécora, e que testemuña que poden ser termos patrimoniais, os vernáculos populares, ou de abstrato. No caso dos zoónimos brasileiros hai moitos elementos do tupí-guaraní, como é o caso de Sirí, que equivale a navalleira. Ben, mas para alén das denominacións vernáculas populares, nas linguas de cultura, os especialistas teñen procedido a unha acuñaxen máis ou menos extensa, máis ou menos sistemática, de denominacións vernáculas eruditas. E a este respecto, o portugués e o español, en contraste, por exemplo, co inglés ou co alemán, presenta un notável défice destas denominacións vernáculas que se revelan necesarias, sobre todo na comunicación científica extradisciplinar e, sobre todo, na divulgación científica. Estas denominacións vernáculas eruditas poden surxir por empréstimo. Por exemplo, hai un grupo de grilos na Nova Zelandia que internacionalmente se coñecen como weta, sendo weta unha palabra de orixen maorí. Poden ser por composición máis ou menos libre, embora aquí sexa frecuente que a composición non sexa totalmente libre, porque sexa influída quer pola terminoloxía científica, quer pola influencia de outras linguas próximas. Por exemplo, eu neste dicionario cuñei por composición libre para denotar unha familia de escarabellos, os Passalidae, o termo escarabello colonial estridulador, porque, digamos que os equivalentes en inglés e en alemán, que eu tomo como referencia neste dicionario, non se revelaban satisfactorios. Entón, como excepción, neste caso, procedín a unha composición libre a partir da análise dos caracteres correspondentes. E, finalmente, moitas denominacións vernáculas eruditas surxen por decalque a partir de outras linguas. Isto acontece, sobre todo, co inglés. O inglés maniféstase como a lingua que máis denominacións vernáculas eruditas ten, ou mesmo populares, pola súa enorme extensión xeográfica. Entón, moito frecuentemente, as outras linguas europeas aproveitan para facer, a partir dos termos ingleses, un decalque semántico. Tamén se manifesta moito útil o alemán. O alemán, sobre todo no caso de especies europeas, ten procedido a unha acuñaxe sistemática de denominacións vernáculas eruditas. Entón, tamén é moito interesante prestar atención ao alemán. E eu, de facto, o que fixen neste dicionario foi decalcar de modo macizo, non sistemático, mas sí macizo, moitos destes zoónimos eruditos ingleses e ou alemáns. Un exemplo poderá ser o seguinte. Antes citábamos os noctuídeos, que é un grupo de trasas ou abelaíñas. Os noctuídeos denomínanse, tamén apoiándose na tradición greco-latina, owlet moth en inglés, que ven sendo pois trasa ou avelaíña moxo, non? Moucho en galego. Ou en alemán, Eule ou Eulenfalter, que tamén é o mesmo, non? É avelaíña moxo, moucho. Entón, por decalque, nós no dicionario cuñamos trasamoxo en portugués de Portugal, ou, interesante, e xa introduzo o tema do pluricentrismo da lingua portuguesa, ou mariposa coruxa en brasileiro, ou avelaíña moucho en galego. Ben, un grupo particular de denominacións vernáculas, finalmente, eruditas, son as híbridas paracientífico-vernáculas, en que se combina unha denominación paracientífica, por exemplo, esfinxe, que denota unha familia de trasas ou abelaíñas, e depois o resto do termo pois xa é de cuñaxen, digamos, particular que fai o especialista, neste caso sería esfinxe do amieiro, estro do esquilo, etc. Bon, entón, voume centrar nesta exposición na cuñaxen que efectuei de zoónimos vernáculos eruditos, por tanto, mediante, sobre todo, o decalque a partir do inglés e do alemán. Mas antes diso quería proporcionar uns testemuños sobre a evidente necesidade de proceder a esta neoloxía de zoónimos. Un primeiro testemuño é o seguinte. Na Wikipedia, que é a enciclopedia evidentemente máis popular do mundo hoxe, un número impresionante de grupos de animais invertebrados ten nome vernáculo en inglés e en alemán. Mas en portugués e en español É frustrante verificar que na esmagadora maioría dos artigos non surxe o nome vernáculo. Iso pode ser porque non o teñan, digamos, colectado, non o teñan encontrado ao comporen ese artigo, mas o máis frecuente é que realmente nunca teña sido disponibilizado. Un exemplo poderá ser este. Hai unha abelaíña ou trasa que vive tanto na Galiza como en Portugal, cuxo nome científico é Abraxas grossulariata. Vemos aquí esta trasa, cuxa definición na versión portuguesa da Wikipedia é unha especie de insectos lepidópteros, máis especificamente de trasas, pertencente á familia Geometridae. A autoridade científica da especie é Linnaeus, tendo sido descrita no ano de 1758. Trátase dunha especie presente no territorio portugués, mas mesmo así non lle dan nome, porque de facto non existe. Outro testemunho, neste caso do español. Este é un artigo aparecido no xornal madrileno El País nos inicios deste ano. Fala dunha serie de insectos que foron recentemente descobertos. Ilustran o artigo coa fotografía dunha cigarriña lanterna. Cigarriña lanterna é o nome que dou a partir da tradución do alemán e do inglés. Chámase lanterna porque se pensaba históricamente que este apéndice produciría luz. Bon, hai toda unha mitoloxía sobre iso. Pois, podemos ver aquí cual é a lexenda que puxeron na fotografía. Unha especie de mosca. Iso por qué? Porque en inglés a cigarriña a lanterna é lantern fly, e traduciron aí fly por mosca indebidamente, porque as moscas son dípteros. Quer dicer, hai unha sensible lacuna, tanto en español como en portugués, para este tipo de termos que son os zoónimos. En sentido inverso, o portugués o que padece ás veces é un exceso desordenado de termos. O caso da designación das libélulas é expresivo. Hai dous subgrupos de libélulas. Un é os chamados anisóptera e outro os zigóptera. Os anisóptera son as libélulas máis robustas, digamos, que dispoñen as asas extendidas cando pousadas, e os zigóptera son as libélulas máis gráceis, máis finas, e que dobran as asas cando están pousadas. No Brasil procedeuse a unha padronización da terminoloxía, de modo que, en xeral, aplícase a todo o grupo o nome de libélula, sensu lato, no caso dos anisóptera, libélula, sensu estrito, e no caso dos zigóptera, donceliña. Tamén bastante influídos polo inglés, porque en inglés é damselfly, que ven sendo donceliña. Cual é o problema? Que en Portugal non foi feita esta padronización. Entón, temos aquí cuatro fontes de que foi recollida aquí a terminoloxía e vemos que non hai acordo. Hai libélulas, libeliñas, donceliñas, tiraollos mesmo, dun modo non unificado. A este respecto podemos reparar especialmente na última fonte, que son os Animais Incríveis, que foi un documentario pasado na RTP hai uns anos. Pois, utilizan libeliña dúas veces para todo o grupo, para un grupo particular, e tiraollos para os cigóptera. Nunca utilizan libélula, unha cousa realmente exquisita. Bon, entón, ás veces o problema é a desorden nas denominacións. Para abreviar, entón, vou saltar máis testemuños. Agora, entón, vou falar un pouco dos zoónimos vernáculos que cuñei no dicionario. En primeiro lugar, gostaría de dar unha idea da enorme diversidade de estrategias designativas que teñen que ser postas en xogo en correspondencia cos zoónimos existentes en inglés e en alemán. Hai un estudioso alemán, Helmut Kahl, que a meados do século pasado publicou un estudo sobre as clases semánticas dos zoónimos en alemán. E el chega a recensear 25 clases semánticas diferentes. As cuais aínda teríamos que acrescentar aquelas do inglés que non están presentes en alemán. Pois toda esa diversidade, eu tiven que lidar con toda esa diversidade para facer o decalque semántico. Algúns exemplos. Hai unha clase de zoónimos que é moito frecuente, que fai referencia á planta, ao fungo ou ao animal de que un animal se alimenta, polo menos o alimento principal. Eses termos entón teñen a estrutura de denominación do grupo, un complexo preposicional con de e depois a planta, fungo ou animal que serve como alimento. Entón, por exemplo, en correspondencia con Older Hawk Moth, que corresponde a un lepidóptero, unha borboleta da familia Sphingidae, pois entón temos esfinxe do amieiro, Olda e amieiro. Un caso curioso é o das bufas de lobo. Non sei se saben o que son as bufas de lobo. As bufas de lobo, ou peido de lobo, ou, nunha terminoloxía menos indecente, vexigas de lobo, son uns fungos que son bastante frecuentes entre nós, cuxo corpo frutífero é un globo, unha esfera, que contén moitos esporos. Cando se toca neste corpo frutífero, explode, o globo explode e liberta e disemina así os esporos. Pois, por iso se chaman bufas ou peidos de lobo. Estas bufas surxen na denominación, pois, dun coleóptero, dun escarabello da familia Ptinidae, que se alimenta, curiosamente, especificamente destes fungos, destes cogumelos. Chámanse en inglés puffball beetle, puffball entón corresponde ás bufas de lobo, e en alemán bufas de lobo son Boviste, Bovist-Nagekäfer. Entón, besouro das bufas de lobo ou escarabello das bufas de lobo, das vexigas de lobo. Bon, pode acontecer que o animal sexa parasita de outros animais, entón, como alimento, pois surxe ese outro animal. Por exemplo, estro, que é un díptero, unha mosca parasitaria do esquilo. Un caso curioso é o daquelas denominacións que conteñen nomes de plantas que tamén non teñen nome en portugués. Entón, aí eu, por coherencia, vinme precisado de tamén cuñar o nome desa planta. Son naturalmente plantas exóticas. Por exemplo, hai unha planta da familia das umbelíferas ou apiáceas exclusiva dos Estados Unidos que se chama en inglés Rattlesnake Master. Chámase así porque se pensaba que contiña un antídoto contra as picadas das cobras cascabel. Rattlesnake, cobra cascabel. Ben, pois neste caso, para alén da denominación da borboleta, tiven que cuñar tamén a denominación desa planta. Entón temos aquí trasamoxo, ou na variante galega a velaíña moucho, da broca, broca é a lagarta, a larva, que se alimenta de facto da planta, do erinxo de follas de yuca. Entón, Rattlesnake Master pasa para erinxo de follas de yuca. Non decalquei aquí a referencia a cobra cascabel porque pola inadecuación, porque era unha lenda, digamos, non corresponde á realidade. Entón, apoieime na denominación vernácula da planta, que é Eryngium yuccifolium, de follas de yuca, parecidas ás da yuca. Ben, outra clase frecuente semántica dos zoónimos que decalquei é a que establece un símile con outro animal, ao cual na aparecenza pode deberse ao aspecto externo ou ás veces ao comportamento. Entón, por exemplo, hai un grupo de vespas, témolo aquí fotografado, que parecen formigas. Por iso se denominan en alemán Ameisenwespen, e entón aquí, pois, decalcámolo naturalmente como vespa formiga. Un caso curioso é o da algunhas trasas ou avelaíñas que se parecen con borboletas e algunhas borboletas que se parecen con trasas. Entón, temos en inglés, por un lado, butterfly moth, que é unha trasa parecida con unha borboleta, e por outro lado temos moth butterfly, que é unha borboleta parecida con unha trasa. que é unha borboleta que se parece cunha traza. Temos aquí a ilustración. Este lepidóptero parece, de facto, unha borboleta pola forma en que dobra as asas, mas, de facto, é unha traza, é unha traza borboleta. E, por outro lado, temos aquí unha borboleta que se parece cunha traza, as cores bazas, en fin, e entón, en consecuencia, pois decalcamos como traza borboleta ou como borboleta traza. Un caso especialmente curioso é daqueles insectos que en inglés se denominan antlions e en alemán Ameisenlöwen. Trátase das larvas de neurópteros, larvas predadoras que fan unha especie de funil ou escavazón na terra para apañaren pequenos insectos de que se alimentan, sobre todo formigas. Por iso, se chaman en inglés antlions ou en alemán Ameisenlöwen, porque se comportan como leois para as formigas. Son devoradores de formigas. Este é un caso curioso, porque aquí non tiven que cuñar denominación. Aparece xa así na bibliografía, como formiga león. Naturalmente, como se usa, tiven que rexistalo, mas é un caso curioso por dous motivos. Primeiro, porque o termo formiga león non designa cualquier formiga, non se trata de formigas. E en segundo lugar, porque probablemente teña surxido en portugués e en español por un decalque imperfeito a partir do inglés e do alemán, porque o decalque correcto tería sido león das formigas, e non formiga león. É un decalque formal, morfolóxico e non semántico. Mas, por tradición, naturalmente, resistei no dicionario. Bon, para alén de símile, ás veces tamén hai metáfora. Hai o que chamo metáfora positiva. Por exemplo, hai unha vespa que se alimenta de abellas. É moito prexudicial, por tanto, para a apicultura. Chámase, por iso, en alemán, en inglés, Beewolf ou en alemán Bienenwolf, que é literalmente lobo das abellas. É unha metáfora. Entón, naturalmente, fica en portugués como lobo das abellas. Nalgúns casos, a metáfora é, digamos, en relación a outro insecto, un crustáceo en relación a un insecto. Hai un grupo de crustáceos parasitarios de peixes que son hematófagos, aliméntanse sugando sangue, entón chámanse en inglés carp louse ou en alemán Karpfenlaus, que é literalmente piollo das carpas. Así ficou entón o decalque. Ou hai un grupo de bichos pau, bicho pau é un termo popular que non houbo necesidade de inventar, mas sí este grupo particular de bichos pau que son de enorme tamaño e que se chaman, por iso en inglés, tree lobster, ou en alemán, tamén por decalque, Baumhummer, e quer dicer lavagante arborícola ou lubrigante arborícola. Podemos ver aquí unha fotografía do tamaño deste bicho pau. Ben, e por último, e como digo, só a título de exemplo para dar unha idea da enorme diversidade biolóxica e da enorme diversidade zonímica que tivemos de pôr en xogo, temos aquí zoónimos referentes a aspectos culturais e sociais. Hai un grupo de borboletas africanas que en inglés designaron conforme ás ordes militares. Temos, por exemplo, a Admiral Butterfly, entón, borboleta almirante africana, ou simplemente almirante africano. Ou un grupo de gastrópodes mariños tamén nomeado en función das ordes militares. Entón, hai un Captain Cone, que é un cone capitán, e hai un General Cone, que é un cone general. Finalmente, no respectivo aspectos sociais e culturais, quero destacar este caso curioso, que hai outro grupo de borboletas asiáticas, neste caso, que en inglés denominaron, por un lado, como Judy Butterfly e por outro como Punch Butterfly. É un grupo coeso integrado por tres xéneros. Conxuntamente os xéneros Avísara e Arquigenes son as Judy Butterflies e Dodona e Punch Butterfly. Durante algún tempo estiven a considerar Cual era a mellor opción aquí e cual sería a motivación dos nomes orixinais? Ben, depois de pensalo, reparei en que aquí a motivación é esta. O teatro de fantoches inglés. No teatro de fantoches inglés, as dúas personaxes básicas son Punch e Judy. Entón, eu tentei procurar pois, os homólogos na cultura portuguesa e na cultura española. E no caso da cultura portuguesa, pois, son os Robertos. Os Robertos é a denominación popular en Portugal dos fantoches. Entón, para Punch Butterfly, pois ficou Borboleta Don Roberto, ou simplemente Don Roberto, e para Judy Butterfly, a súa compañeira de cena, que é Dona Rosa. No caso español tamén hai dúas personaxes consagradas dos fantoches, que son Don Cristóbal, que surxe de facto no Quixote tamén, e Dona Rosita. Bon, non sei como vou de tempo. Estaríamos. Bon, pois entón vou terminando. Moi ben. Entón, resumo o resto da miña intervención no esencial. Entón, unha grande diversidade de zoónimos de orixen que tiven de decalcar. Prestemos agora unha breve atención ao proceso do decalque. O decalque semántico ten de ser feito con moito cuidado, porque ten de facer face a diversos problemas. Un problema dos máis graves é que eventualmente os termos orixinais que se pretende decalcar non sexan adecuados ou que non coincida o inglés co alemán, por exemplo, que haxa unha discordancia. Nestes casos, pois, tende renunciarse ao decalque e cuñar os zoónimos en portugués por outra vía. Iso aconteceume nomeadamente cunha especie de traza de avelaíña que en inglés e en alemán, trátase desta, é designada cun nome de oak ou aixe, que é carballo. Mas na realidade a súa alimentación non ten nada a ver co carballo. As denominacións inglesa e alemá simplemente seguiron a denominación latina que está enganada. Entón eu neste caso preferín recorrer a outra estrategia e baseeime, digamos, no facto de esta especie ter un casulo dos ovos en forma de velota, do bolota, e iso foi o que me levou a darlle o nome, pois, de avelaíña choca. Iso, bon, habería que explicalo, mas agora non hai tempo, de velota ou de bolota. Ben, outro exemplo conexo é cando non coincide o inglés e o alemán. Por exemplo, hai un grupo. Ben, pois entón paso ás conclusóns. Un bon coñecimento das cuatro linguas da obra, máis unha sólida formación en tradución e en zooloxía sistemática, para alén da posibilidade de me documentar na internet, tanto do punto de vista verbal como gráfico, posibilitaron unha execución solvente neste dicionario da habilitación de zoónimos mediante o decalque semántico. Os problemas do decalque zonímico son, esencialmente, a diversidade das denominacións orixinais, a súa eventual inadecuación, as ambigüidades semántico-estruturais que algunhas apresentan, o particularismo xeográfico dos termos orixinais e a natureza pluricéntrica da lingua portuguesa. Con cerca de 173.000 termos nas cuatro linguas de traballo, cerca de 31.200 verbetes e a maior colección até a data compilada de denominacións vernáculas portuguesas e españolas de grupos de animais, o Dicionario de Zooloxía e Zoonimia dos Invertebrados está chamado a preencher unha importante lacuna lexicográfica e a constituir nos países lusófonos unha referencia relevante para estudantes e profesores de bioloxía, ben como para redactores e traductores de textos científicos, didácticos e de divulgación. Moito obrigado. Carlos, por esta sesión interdisciplinar de bioloxía, filoloxía, máis concretamente lexicoloxía. E como xa estamos sobre a hora, creo que vamos finalizar aquí esta sesión. Non haberá un, digamos, turno de preguntas. Se algo queren consultar, tal vez os conferenciantes, confío que sí, poderán estar disponíveis para personalmente dar algunha explicación ás cuestións que se lle poda formular. Pois, obrigada pola vosa presenza. De tarde ás 4, se non me engano, ás 4 haberá a terceira mesa e esperamos contar con vosco. Chao, até logo.